Bueno, boas noites a todos e todas. Abrimos este pleno extraordinario en relación co expediente de cesión de explotación da EDAR de Ribeira. Como ten que ser preceptivo a urxencia, debe ser ratificada por este pleno. Entonces, se lle parece, pasamos a votar a urxencia desta sesión. Votos a favor da mesa. Respecto a la urgencia, queremos turno de trato. Pues tiene usted ese turno. Señor alcalde, señores concejales, este pleno que nos ha traído aquí el señor alcalde, para nosotros es todo un esperpento. Es todo un esperpento porque desde agosto, todos estos meses, para mirar el tema de auditoría y documentación, han tenido el descaro y la prepotencia de ayer a las 7 de la tarde enviarnos todo esto. Yo no sé si alguien desde atrás lo puede ver. Aquí hay más de 1.800 hojas encuadernadas y entonces nosotros consideramos que este pleno es una tomadura de pelo, no debía celebrarse. Votaremos en contra de esta urgencia para que se levante la sesión al cabo de un minuto y yo pediría al resto de los grupos que hagan lo mismo, a no ser que algún grupo se haya mirado desde las 7 de la tarde hoy toda la auditoría, todos los anexos económicos, toda la ingente cantidad de documentación y si han tenido tiempo, pues que voten a favor. Nosotros, sinceramente, hemos estudiado todo lo que hemos podido, pero nos parece, sigo diciendo, una verdadera tomadura de pelo. Nada más. Prepotencia al alcalde una vez más. Nada más. Muchas gracias. Bueno, vamos a ver, señor Mariño. Se hoxe estamos aquí é precisamente polo a súa non prepotencia, por todo o ben que vostede está facendo pensando en este Concello, é que levou desde o primer momento a que se opuxera a que este Concello levara o que é máis eficiente, máis barato e máis lóxico, que é a gestión desa depuradora. Tamén, ca súa actitude no último pleno do ano, lle causa uns problemas irreparables a este Concello. E agora usted me está dicindo que non foi capaz de ler as dúas follas de conclusións donde lle explican os outros 1.500 folios. Espere que, perdón, pero vou ler a todos os presentes e a todo o pueblo de Ribeira o que di... Non, exactamente, porque punto por punto ben explicitado todo o que despois aí ben corroborado por análisis, por estudios, pero a conclusión está aquí, que é o que lle molesta, que en todas elas din que se cumple o número de alivios, que os alivios cumplen co vertido, que cumple a depuradora perfectamente co que son a autorización de vertidos, que é o que lle molesta, que diga que as bombas funcionan co caudal suficiente, ou lle molesta que diga que a depuradora depura convenientemente, ou o que lle molesta é que lle digan que o que se fixo precisamente de radios ultravioleta xa funciona, que é o que lle molesta, que digan que absolutamente, prácticamente todo o que a Xunta dixo no seu informe que estaba mal está a día de hoxe solucionado, excepto o que o tempo lle impideu, e que precisamente hoxe na recepción dixeron que antes do 31 de marzo estaría arranxado. Eso é o que lle molesta, non ser capaz de ler, Perdón, señor Mariño, é que aparte, isto danlle hoxe o escrito, pero fai 4 ou 5 días pudo preguntarlle a calqueira das personas, 12 técnicos que aquí estuveron sobre calquer cuestión que despois tiñan que pasar ao papel. Usted foi a única persona que estuvo en este salón de plenos que non fixo unha sola pregunta. Perdón, usted xa falou, e eu escoitolle sempre con educación. Polo tanto, este pleno... Claro que é urgente. Eu vou a defender a urgencia, porque non levar hoxe este pleno pode significar unha pérdida para este Concello cercana ao 1.000.000 de euros para os veciños de este Concello. Non levar este pleno hoxe pode significar que nunca máis teñamos a posibilidade de gestionar todo o ciclo da agua, nin gestionar unha depuradora que todo o mundo di que técnicamente é unha aberración separar esa gestión. Polo tanto, en estes momentos, decir que non é urgente unha decisión
deste calado, usted, ca súa votación, pode facer o que Usted queira. juega en el último minuto siempre a prisa perdón. e a presionar. Mire, eso xa o tiña apuntado outro día ali. Si quer xa lle digo tamén que vai a decir que as auditorías non son independientes, porque o tiña apuntado aí o outro día cando estaba na reunión. Pero se eu xa sei a súa estrategia, é o único grupo que non presentou unha sola alternativa nin proposta para que pudéramos chegar a un acordo. Polo tanto, o pueblo de Ribeira hoxe en día xa pode ver todo o que falamos en este pleno a través do streaming. E, polo tanto, a súa atitude xa sabe cal é. E o pueblo de Ribeira ten que saber que se hoxe non se vota a urgencia, van a perder os ciudadanos de Ribeira que non o alcalde 1 millón de euros. Aparte de levar unha gestión ineficiente, porque mañán temos que coller sí ou sí os coletores. Non, os coletores sí ou sí, ainda que houbera moito máis tempo, son nosos. O problema é que habrá que pagalos. Bueno, entonces pasamos a... Home, sí, home, unha vez xa que hubo outros grupos, pois falen todos. Bueno, señor alcalde, menos o señor Mariño que xa os falou. concelleiros que levan aquí xa tempo saben que o BNG nunca se opuxo a ningunha urxencia que se trouxera este pleno, porque somos partidarios de que se debata todo o que se queira dicir, incluso o que acaba de decir o señor Mariño, pódese dicir, pero non aceptar a urxencia significa non tratar o tema, e nós creemos que hai que tratar o tema. Eso por un lado. Por outro lado, nós estuvemos a todas as xuntanzas que houbo a respecto da EDAR. Non só cos técnicos, con todos os técnicos, os económicos, os legais, os das auditorías da Xunta, os das auditorías externa, o de Augas de Galiza, o da COES. Preguntamos todas as dúbidas que tiñamos, pudemos, en fin, interpelalos sobre o que consideramos oportuno. Hai cousas que estamos de acordo, cousas que non estamos tan de acordo, pero creo que temos unha visión de conxunto máis ou menos clara. Estuvemos tamén cos traballadores de EDAR, que non o dixen, pero tamén é importante. Entón, creo que temos suficientes elementos de xuízo. Efectivamente, se tuéramos un mes ou 2 meses máis, pois seguramente nos viría ben tamén, pero sabemos desde fai meses que o día 31 hai que asinar o convenio. E, bueno, independentemente do que votemos, que podemos votar o que nos dé a gana cada un, pois creo que se debe de celebrar a sesión. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señor Covas. Señor Ferro. Hola, boas noites a todas. Vamos a ver, eu que creo que de que se nos presente todo isto, non esta vez, tamén en outras ocasións, que nos presente isto con tanta urxencia, vamos a ver, eu entendo que políticamente isto está presentado administrativamente aos concelleiros antes do día da celebración do pleno, vale? Pero desde o 20 e tantos de maio que se decidiu era de presentar auditoría diante dos veciños e será presentar unha auditoría para poder leela e poder facer preguntas sobre auditoría, sobre estudio de auditoría. Entón, eu entendo, para min, políticamente, desde o meu punto de vista político, e nos chamaba hai pouco públicamente a responsabilidade política, e que para min é unha irresponsabilidade política votar ahora sobre isto sin ter conocimiento destos aspectos. E lle vou poñer un exemplo, por exemplo. Mire, do pouco que pude mirar onte pola noite, fala dunhas vertedurías, dos alivios, non? E fala dos alivios os que salen de dar de Couso, e fai esos alivios, mira os análises analíticas dos alivios e di que esos alivios están dentro dos estándares permitidos. Vale. Cando trata dos aliviadoiros, dos vertidos que hai nos aliviadoiros, o que di é, aparecen as cifras dos vertidos, as análisis dos vertidos, dos aliviadoiros, pero non aparece un análisis de referencia. Un con malformación de humilde, pero humilde farmacéutico rural, isto que se nos presenta en analítica sin valores de referencia, dista de ser unha información, quer decir, hai esta demanda bioquímica de oxígeno e estes son os valores entre os que están. Hai estes coliformes e estes son os valores entre os que debe estar. Entón, será malformación, non? Pero, por exemplo, por que non tuven ocasión de preguntarlle ese respecto, porque non hai os límites legais que se establecen? Estou falando, para que todos nos entendamos, de si realmente cumple cos requisitos que a legislación impón, porque está eso baremado, os alivios que van polas estacións salen da estación de bombeo. E por que digo isto? Pois isto non o pude preguntar eu o mércores, porque eu non tiña conocimiento de auditoría como lei.
E entonces, en ese aspecto en concreto, estará e din, mentras en outras cousas falan de cifras, din en eso, falo de memoria, din aproximadamente. Os alivios que sale polos aliviadoiros, as analíticas demostran claramente unhas augas que son normales para unha zona de residuos urbanos mezcladas con augas de chuvia. Iba a decir punto pelota, pero vamos a ver. Quero decir que eu creo que aquí hai un tema de que, bueno, pues que calquera podería entender, e Augas de Galicia debería entender que nosotros, si por problemas técnicos os que fose, porque é imposible presentarse antes, non foi posible, vamos a asumir isto. Pero mire, xa no anterior pleno, este concelleiro se estivo de votar as tasas que se puxeron sobre o saneamento, se estivo de votar porque dixo que non tiña suficiente tempo para miralas e revisalas. E entonces me estiven. Entón, eu non vamos a estar continuamente asténdonos de cuestións porque non nos atrevemos, por falla de información, a votar dunha maneira ou votar de outra. Entón, calquera, todo o mundo, tamén Augas de Galicia, debe entender que desde o punto de vista do sentido interpretativo que debía de ter a finalidade do acordo que hubo no mes de agosto, se entende que presentar unha auditoría é que teñamos un mínimo tempo para analizar nosotros esa auditoría, non os resúmenes desa auditoría. E remato. Porque nos resúmenes que se nos fixo da auditoría anterior por parte de Adantia, tampouco aparecía nos resúmenes que había vertidos industriales que vertían na Arqueta das Carolinas. Eso no resumen tampouco aparecía. Eso aparecía no tocho de folios que tuve a sorte de que alguén me dixera que eso aparecía aí, en esos 1.200 folios que desta vez, esta creo que 1.500 folios, porque eu, senón, non me decataba dese aspecto en concreto. Entón, bueno, se poderá entender como se queira, pero que parece que é razonable que o espírito do acordo do mes de agosto é que se presenta unha auditoría, que é unha auditoría extensa, teremos que entender un mínimo de tempo para incluso, antes deste pleno, poder ser facerlle preguntas aos autores desa auditoría sobre as dúbidas que teñamos. E nada, non quero que se entenda isto como ningún afán de boicotear nada, ni de entorpecer nada, pero un debe de dar a súa interpretación e creemos que eso, fixamos tamén algúns criterios para entender o que é a nosa responsabilidade no exercicio do voto. E para nós tamén é unha responsabilidade do exercicio de voto facelo cun mínimo de coñecemento dos temas que temos que votar. Moitas gracias. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos. Bueno, desde o Partido Socialista consideramos justificada a urxencia desta sesión, máxime cando mañán hai que ou firmar o convenio ou entregar a Augas de Galicia a instalación. Sin máis, gracias. Bueno, vamos a aclarar un par de cousas. O alivio industrial. Non sei se o pon ou non o pon, pero que o alivio industrial non ten nada que ver ca obra de Aedar e de colectores, pero aquí claramente todo o mundo pudo preguntar e lle dixeron que é mellor ter un alivio industrial que teña unha doble depuración que vaya directamente ao mar. Dixeron os 12 técnicos que é mellor ter eso. E precisamente cando se lle preguntou porque a exposición dos dos técnicos podía dar lugar a que alguén pensara que eso estaba interferindo na red en sentido de dar negativas o que son análisis ou cheiros, e dixo que non, que eso estaba controlado porque o sistema estaba preparado para esos alivios industriales que, según o técnico Manuel Quintana, eran moi ocasionales e, en todo caso, moi pouco significativo do total que se levaba na depuradora. Pero vamos a ver, aí o que hai é a copia de 1000 análisis, pero entonces, como parece que xa se cuestiona, vamos a entrar. Plan de control y vigilancia ambiental llevado a cabo por el operador. Se adecúa correctamente al cumplimiento de la autorización de vertido otorgado por Augas de Galicia. En las infraestructuras de regulación, el número de alivios producido está acorde con los criterios de diseño en base a los volúmenes de regulación disponible para cada uno de los tanques. Es de destacar el comportamiento del tanque de tormenta de Carolinas con tan solo 2 alivios desde el inicio del plan de control vigilancia ambiental de 2018. Acórdense cómo estaba a darse na portuaria
desde o náutico aquí ao centro, pois 2 alivios, e en todos os alivios cumplen ca autorización de vertido. En el plan de control y vigilancia ambiental en lo referente a la calidad del efluente de la EDAR durante la puesta en marcha, cumplen con los límites establecidos en la condición de vertido. Una vez puesto en marcha el sistema de desinfección por radiación ultravioleta en la EDAR, se constata el cumplimiento de la autorización de vertido en lo referente a los indicadores microbiológicos. El plan de control y vigilancia ambiental enfocado a evitar la afección incompatible del funcionamiento del sistema de saneamiento y depuración con el mantenimiento de las condiciones y uso del medio receptor cumple con las exigencias de control establecidas para la autorización de vertidos emitidos por Agua de Galicia. Las bombas cumplen sustancialmente lo que es el caudal que tiene cada una previsto poder llevar a la EDAR. Cumple también el cumplimiento del caudal que la EDAR está tratando. En cuanto a los resultados obtenidos para la comprobación y mediciones explícitas del H2S y su relación con la problemática de generación de olores, indicar que desde el punto de vista cualitativo, tal y como se refleja en la presente auditoría, durante las jornadas de inspección y medición no se han detectado ningún valor significativo de concentración de sulfuro de hidrógeno en ninguna de las instalaciones. A mí si me dou tempo a ver que todas poñían 000. Eu teño o mesmo tempo ao cabo do día que calqueira de vostedes. Además, desde el punto de vista cualitativo, cabe indicar que en ninguna de las visitas de inspección se ha detectado ningún tipo de generación de malos olores, tanto en el exterior de las instalaciones como en el propio interior de las mismas. Por otra parte, y como dato representativo para completar la caracterización cualitativa, se ha entrevistado al conjunto de los operarios que actualmente se encargan del mantenimiento de las instalaciones, manifestando estos que al menos desde el mes de septiembre de 2019 no han vuelto a percibir ningún tipo de problema relacionado con la aparición de malos olores, circunstancia esta que ha sido confirmada de modo informal por varios vecinos de las zonas anteriormente más afectadas. Isto, non faga a intención de falar que xa falou. Isto é o que di a auditoría. Isto é a conclusión. Todo iso de aí ratifícao. Iso é simplemente... Esa es la del Concello. Sí. No tengo más preguntas que decir. Usted non é do Concello? Sí, por eso no tengo... Es la auditoría que... De serie, sí, efectivamente. Vale. Pero é unha auditoría precisamente para cumplir co que aprobou este pleno. Usted está dicindo entonces non que... Non. Espere que eu lle vou a facer outra pregunta. Usted está desconfiando das 1.500 muestras e dos laboratorios que estuveron? Usted está desconfiando de algunha desa mostra? Dígao. ¿Me deja hablar? Sí, no, conteste o que lle preguntei. Está desconfiando de cada unha desas mostras? Das que ten a Xunta de Galicia, sí. Yo le he preguntado si lo que está usted leyendo, incluso esos 2 folios que resumen, que no sé qué clases de literatura o de lengua son esas, que resumen 1800 en 2 folios, pero... cada uno de los temas que trataron muy bien, esos hay 2 folios. Usted me dice que, le pregunto, que si está la auditoría del Concello, ¿no? Me dice que sí. Sí. Y yo le digo que no tengo nada más que decir. Bueno, eu tamén Y lle ahora preguntei se usted vale, desconfía de algún solo deses análisis que hai aí. vale, como me sigue dando permiso para hablar, Sí. pues en un momento que yo mirara todo eso, pues sí, pero le digo y le repito que no hemos tenido tiempo para mirar eso, punto. Bueno, eu o que lle digo é que usted tuvo moitísimo tempo para facer preguntas a eses mismos técnicos e non fixo ningunha. E no seu papeliño xa levaba auditoría independiente, tras interrogación. El último día nos darán la información, subrayado. Señor Mariño, usted é demasiado transparente incluso cando escribe. Mire, vamos a votar o que é a urgencia, o que considere que realmente é urgente ou non este problema que ten o Ayuntamiento encima, pois sabrá o que ten que facer. Votos a favor da urgencia. Votos en contra. Unha vez ratificada a urgencia, o primer punto é a aprobación se procede da acta do pleno extraordinario do 27 de xaneiro deste ano. Se algún ten algo que engadir, suxerir, se non pasamos a votar. Digo, a votar non, perdón, a dala aprobada por o sentimiento. Entonces, o tercer punto é a aprobación se procede do convenio entre Aguas de Galicia e o Concello de Ribeira para a cesión da explotación da EDAR e a adhesión dos acordos que procedan. Bueno, a verdade é que este pleno empezou por uns derroteros
que non son os que buscaba o alcalde nin os que leva buscando durante este tempo. Eu, polos veciños que non estén informados, decir que a finales deste ano o Estado iba a entregar á Xunta de Galicia o que é a edar de Couso, e que a Xunta de Galicia iba a entregar ao Concello, como é a nosa obriga, e ademais non pode ser de outra forma, os coletores. É dicir, que decidíramos o que decidíramos en agosto, en diciembre ou hoxe mesmo, os coletores son unha competencia do Concello e vai nos a levar o Concello sí ou sí. Do que hoxe estamos tratando, do que tratamos en agosto, do que tratamos en diciembre, é si todo un sistema que está pensado en leválo conxuntamente, pois o Concello estaba interesado en facelo e no mes de agosto o Concello decideu que sí. E puxo unha condición. A condición era que as auditorías que se fixeran así o ratificaran e foran presentadas aos veciños. Posteriormente, a auditoría da Xunta, que era anterior á que iba a facer o Concello, que tamén revisou punto por punto, pois veu unha serie de incidencias, todas elas no que é o mantenimiento de AEDAR. Lógicamente, esa AEDAR leva funcionando 2 anos e pico, é como un coche cando está a punto de chegar á ITV. Está perfecto cando pasa a ITV. 2 días antes, igual pode ter algo que ten que arranxar. Ben, como esas incidencias non podían ser arranxadas antes do que era o 31 de decembro, a Xunta comunica a este alcalde que se prorroga o que é a recepción por parte de de Acuaes, o Estado, a Xunta, pois hasta o 31 de xaneiro. E que, polo tanto, o Concello pois pode firmar ese convenio. Ese convenio que o alcalde podía firmar polas competencias que vostedes xa lle deran en agosto, quixo traer ao pleno. Este alcalde que oculta tanta información truxo ao pleno para que decidira o pleno si lle chegaba con esa cláusula suspensiva que decía que non recepcionaríamos eso mentras non se cumplira co acordo plenario. Cuestión que hai que decir que a Xunta aceptaba. Bueno, o pleno decideu que non. E ao decidir que non, eso ten unhas consecuencias algunhas irreversibles e importantes e outras que hoxe, con máis información, pois poden ir para atrás ou cambiarse. Cales son as consecuencias que non poden dar marcha atrás? O que era a licitación para esa concesión era con crédito anticipado do ano 2020. Polo tanto, tiñámola que ver aprobado no ano 2019. Ao non aprobala no ano 2019, é imposible aprobala no ano 20, no que estamos, si non temos os presupuestos aprobados. E, en todo caso, como gasto anticipado do 21. Sería a segunda das opcións chegado ao caso. Polo tanto, aquela decisión como irreversible ten que se a depuración nos vale pola oferta sobre 900.000 euros ou haber impedido que salira o que é o concurso, pois según o menos optimista lle está costando ao Ayuntamiento un 10% de esa cantidad. Eso é irreversible. Irreversible. Pero o que non é irreversible é a posibilidad que todavía temos para os veciños de que o sistema sea máis eficiente, máis barato e que hubiéramos cumplido con todo o que lle decimos aos veciños que íbamos a cumplir. E por que o digo? Porque non hai un solo técnico, nin os contratados polo Concello que parece que están bajo supervisión, nin os contratados pola Xunta, que xa recolleu a infraestrutura. Digo eu que a Xunta non serán parvos de coller unha infraestrutura que está mal, porque se nós lle decimos hoxe que non a queremos, vai na a tragar a Xunta. Polo tanto, outros técnicos que seguramente non son independientes. Os 12 técnicos que estuveron aquí, máis todos os técnicos ao que vostede lle quera preguntar, todos dixeron que o sistema
é máis eficiente, por certo, unha das cuestións que lle preocupaba ao representante dos veciños, todos dixeron que o máis eficiente é un control único, porque o control de todos os bombeos e tanques de tormenta está na depuradora. Facer o contrario é ter un problema de haber quen é ou quen non é o culpable. Segundo, por todos os estudios técnicos que tiñamos, sempre decíamos que o sistema dividido era máis caro, elevado pola Xunta tamén era máis caro. Pero é verdad que estábamos falando de estimacións, pero hoxe en día xa non son estimacións. Os veciños de Ribeira teñen encima da mesa a proposta que Traxa lle pasa á Xunta de Galicia, que nos vai a pasar ao Concello, e a proposta que a Aqualia lle pasa ao Concello para seguir mantendo as instalacións como ao día de hoxe. Pois ben, no caso da depuradora estamos a falar de un 76% máis caro. E se falamos de todo o sistema, que é o que nos interesa, ou polo menos este alcalde, estamos falando de un 30% máis caro. E recordo que a Xunta nos dixo, se vostedes non pagan a factura, non se preocupen, os 800.000 euros que vostedes teñen de fondo de cooperación local, se lle retiran e aparte saben que eso leva aparellado o non poder acceder a subvencións que a Xunta de Galicia. Polo tanto, tamén desde o punto de vista económico, é máis rentable para o Concello. E o terceiro, o que sempre preocupou este alcalde é que creo a todos os grupos municipales, e é que as auditorías confirmaran que esa instalación estaba en perfectas condiciones, así o fixeron, e que se presentara aos veciños. Os veciños fixeron, como resumen, dúas cuestións. O primeiro que o primeiro que lle interesaba era a mellor eficacia e eficiencia, porque de eso depende non volver a ter problemas. E a segunda que dixeron é que facía tempo que non cheiraba. Polo tanto, todas as obras que se habían feito no seu momento para evitar eso, é dicir, os venteos e a desorización, parece que funciona. Tanto é así que pasado o verán o que é o equipo de desodorización non se está tendo que utilizar porque os valores son cero. Dito eso, hai outros veciños que creo que se manifestaron totalmente pois a favor de que esa infraestructura a levar ao Concello de Ribeira. E veciños tan importantes como quen agrupa a asociación profesional máis importante deste Concello, a Cofradía de Pescadores, da que dependen pois máis, entre as dúas, máis de 700 personas, e polo tanto creo que son uns veciños cualificados do mesmo xeito que os veciños preocupados eran todos aqueles que se viven do que é o mar a través das industrias derivadas da lonxa. O outro día salían entre as 200 primeiras empresas da comarca, ou entre as 30 primeiras 15 de Ribeira, pero a maioría todas eran as do mar. Esa seguramente, pois, co canon de vertido ou taxa de vertido da Xunta, non me extraña que podan estar preocupados. Por eso, a proposta da alcaldía é intentar refundir todo o que foron as preocupacións veciñales e a preocupación dos grupos políticos que quixeron aportar algo a esta discusión. Por eso, o primeiro que propoño é aprobar a proposta de acordo entre Aguas de Galicia e o Concello de Ribeira, que é a mesma do 31 de diciembre que se votou, pero incluindo unha comisión de seguimiento entre Aguas de Galicia e o Concello de Ribeira para todo o que se refire a interpretación e posta en funcionamento dese acordo. Segundo, aceptar a oferta económica remitida pola entidade Aqualia, actual concesionaria da explotación do servicio de referencia para a xestión transitoria da explotación da Dar de Couso por un importe mensual engadido de 65.528,87 euros. Non lle falo do que é o desglose. Isto non incluye o que é os gastos enerxéticos. Proceder en consecuencia por razón de interese público e que en tanto en canto non se licite o servicio a formalización do contrato ca empresa Aqualia para a xestión transitoria da explotación da Dar de Couso, explotación do sistema de Dar de Couso e costes enerxéticos elementos do sistema.
Cuarto, simultaneamente que por parte do Concello se realice un estudio sobre os costes-beneficios que suporía unha xestión directa do servicio a través da empresa pública municipal ou de calquera outros medios de xestión directa previstos na legislación vixente de todo o ciclo da auga para aplicar, no seu caso, e previos trámites administrativos ao remate do contrato actual. É dicir, dentro de 5 anos, esta corporación e a seguinte terá os estudios necesarios para poder elegir pola gestión directa por calqueira de esas modalidades que permite esa gestión directa. Quinto, igualmente, o Concello de Ribeira realizará unha auditoría enerxética na que, como mínimo, se analice o gasto de electricidade, se recollan medidas destinadas á reducción do consumo e se estudia a viabilidade de instalar fontes de enerxía renovable, nomeadamente solar e eólica de pequena escala, para a produción de electricidade para autoconsumo da EDAR. A tal efecto, solicitarase as axudas que procedan ante o IDAE. Esta é unha aportación do Bloque Nacionalista Galego que iba ao punto segundo donde non encaixa dentro dos supostos legais, pero que no ánimo tamén de aprobar está precisamente pois no que é a primeira dos puntos a tratar. Sexto, establecer como prioritarias a execución das sobrantes tendentes a paliar e limitar a entrada de agua do mar nos colectores, así como o alivio das aguas industriales. En estes momentos, como saben, xa está en obras o separativo de Xarás e tamén en marcha a autorización para cambiar as bombas que están no García Ballón. Sétimo, solicitar de Costas do Estado a autorización oportuna para a construción dun emisario subterráneo no aliviadero de Areeiros. Consideramos tamén que, a pesar de que a mellora que pode ter o novo cauce do río sacando as empalizadas, inda que pode ser pois altamente beneficioso e evitar pois cantidad de sucesos que agora ocurren con moita frecuencia, pois pensamos que a solución definitiva podía ser ese emisario. Tamén lle digo que cando intentei por primeira vez, pois non foi posible establecer pois ese permiso de Costas. Espero pois a axuda, se sale adiante este punto, dos grupos que teñen tamén responsabilidade para poder ter algún tipo de conversa conxunta para que nos autorizaran o que é ese emisario que en absoluto podía danar esa playa, sino todo o contrario, e aliviar pois esos episodios de malos olores que teñen a veces os veciños cando non desagua. Dito isto, os grupos que deseen intervir poden facelo. Señor Ferrón, ten a palabra. De canto tempo se vai dispoñer? E se vai haber segundo turno de intervencións? Querría saber. Vamos a ver, ten o turno que establece o reglamento, 5 minutos, serei un pouco, digamos, benévolo con esos 5 minutos, e despois si darei un segundo turno de 3 minutos, pero considero que o tempo do reglamentario é o correcto, posto que é un tema que está suficientemente debatido. Moi ben. Entonces, sin máis preámbulos, nosotros no pasado pleno no que se tratou isto, en Suma Ribeira, nos opuxemos ao acordo da decisión de Augas de Galicia en base a fundamentalmente 3 puntos esenciais. Hai outros, non? Pero como eran a intromisión de auga do mar no sistema, o trasvase industriais do polígono de Xarás o sistema de depuracións urbanas, e o tema do vertedoiro e problemas falados xa en moitas ocasións do vertedoiro do río Listres. Ben, ao parecer, despois de transmitirlle o pasado acordo plenario e ter o alcalde unha reunión na Consellería, este grupo político, Suma Ribeira me podo referir, sin información algunha previa, ten conocimiento e tuvo coñecimiento por unha rolda de prensa do mal que votáramos a maioría das concelleiras no pleno. O señor alcalde, en vez de falar cos voceiros ou cos grupos da oposición, optou por decir que o fixéramos mal en público nunha rolda de prensa. Ben, por parte do alcalde se foi desenvolvendo desde entón unha estrategia de comunicación tendente, ao noso entender, ao meu entender, ao menosprezo da oposición e louvanza da alcaldía, que ia sair máis cara a depuración se non se aprobaba a cesión,
nós en ese momento non tiñamos información objetiva sobre ese aspecto, que a medida que foi achegándose o día de hoxe, a non aceptación do acordo con Augas de Galicia, ia sendo, permítaseme decir, cada día máis caro e a aceptación máis económica. Se siguen pasando os días, vai nos salir gratis aos veciños. Onte, ás 16 horas, recibimos os grupos políticos un resume de auditoría do Concello e novos estudios de cálculos de custes de depuración. Onte, ás 19 horas, recibimos o informe de auditoría encargada polo Concello dunhas 1.500 páxinas. E, bueno, como se deste aspecto xa se falou, non, das dificultades para exercer o traballo de quen está falando en estas condicións, e pensamos que estes habituais retrasos, non sabemos se a veces estratégicos retrasos a hora de recibir información coa mínima antelación dos plenos desprecian, pensamos nós, ou menoscaban o noso traballo como oposición política. E ben, sin querer dar máis opinións ao respecto a isto, queremos decir que Suma Ribeira sigue sin estar disposta a asumir a normalización das eivas comentadas. A nós nos é imposible, antes da votación que se vai realizar, ter suficiente conocimento de pros e contras para votar con responsabilidade política. Posiblemente, non me importa decilo, non nos importa decilo, sí, pode ser posible, que coa información e desinformación que hoxe temos, e que desinformación e información que hoxe temos, que se o Concello se responsabiliza de toda a infraestructura, as taxas a pagar pode ser que sexan menores, aínda que quizáis non sexa tanta a diferencia que se nos vende. Non o sabemos, temos as nosas dúbidas. Visto o escenario exposto, queremos concretar, e quero concretar o seguinte. Entendemos sempre, e seguimos entendendo, que se debe contemplar como un todo interdependiente o sistema de saneamento e depuración, sin posibilidade de distinguir nese sistema complexo e interdependiente estacións de depuradoras, de conducións e bombeos, pero tamén non se pode facer análisis que non sexan interdependentes e todo nun bloque, das instalacións do saneamento preexistentes, das existentes con a anterioridade de facer isto. Non nos parece de recibo que unha obra desa complexidade se faga, se planifique, se estructure, sin ter en conta as situacións, anomalías, deficiencias ou eivas preexistentes co sistema de saneamento que tiñamos antigo. E entonces, por eso, por non exceder o tempo de intervención, que solicitamos que de levarse a cabo a sinatura do convenio con Augas de Galicia se fagan constar, entendemos que se deben facer constar no momento da sinatura as seguintes disconformidades en modo de observacións. Primeira, que sigue habendo intromisión de auga de mar no sistema de saneamento. Segundo, que se están dando trasvases de residuos industriais ao sistema de saneamento de residuos urbanos na Arqueta das Carolinas. E terceiro, e dentro da concepción que temos, e creo que se debe de ter, que todo isto é un sistema complexo, interdependiente e non separable, que o alivio do pozo de Tormenta de Areiros a un regato chamado Río Listres, onde non está asegurada a suficiente circulación de agua cara ao mar. Ben, aparte desto, tamén solicitamos, en outro orden de cousas, en outro orden de cousas, sobre a proposta que fai o alcalde, entendemos que no punto 6 se podría engadir ao convenio con Augas de Galicia un punto no punto 6, porque fala de limitar con obras de prioridade a entrada de agua nos colectores e os alivios industriais, que asemade establecer tamén como prioritarias a execución de obrantes tendentes a diminución progresiva das augas pluviais que chegan ás estacións depuradoras, separándoas das augas residuais urbanas. E este é, grandes rasgos, a miña primeira intervención. Gracias. Gracias, señor Ferrón. Simplemente comentar unha cousa. As tres cuestións que dixo son todas competencia do Concello da Xunta. Eu podo poñer na recepción todo o que queira, pero as tres son competencias do Concello, non da Xunta. É dicir, todos esos problemas temos que arreglar nós e non a Xunta. Señor Pérez Barral, ten a palabra. Grazas.
Volve a pleno un asunto de vital importancia no noso municipio, como é a depuración das aguas residuais e o sistema de saneamento de Ribeira. Dicía noutras intervencións a este respecto que con este tema, que para o BNG é algo prioritario que Ribeira conte co necesario saneamento integral das súas augas residuais, fundamental porque entendemos que non se pode facer de calquera xeito, senón que debemos respetar toda a riqueza natural e patrimonio que temos en Ribeira. O sistema que hoxe está implantado nunca tivo o apoio do BNG, nunca, porque sempre fomos defensores do outro sistema e do outro modelo, diametralmente oposto ao do Partido Popular. Tamén pedíamos unha depuración específica para o polígono de Xarás, cuestión que en 2008 conseguimos na Xunta e que vostedes non foron quen de executar e que hoxe, como di a auditoría da Xunta, hai verteduras constantes do polígono de Xarás á rede xeral. O noso modelo era construir depuradoras máis pequenas e distribuídas nas valgadas naturais do territorio e unha destinada a residuos industriais, tal e como recomenda a Unión Europea. Este modelo implicaría un menor custo de bombeos ao non ter que trasladar residuos durante 13 km e 7 tanques de tormenta. Quero lembrar que estamos en 2020 e aínda seguimos en depuración específica para os residuos industriais. E mesmo existen alivios deses residuos que se verten ao mar ou á rede xeral. Malia que o BNG sempre optamos por outro modelo, fomos o único grupo que presentou alegacións ao proxecto feito polo Partido Popular e este, coa súa maioría absoluta, rexeitou. Esta decisión tamén foi respaldada e apoiada naquel momento por membros que hoxe integran o PBBI, pois eran membros do Partido Popular e apoiaban sen miramentos todas e cada unha das decisións nas que se decidiu construir este sistema e que hoxe implica problemas, como xa estamos vendo, e tamén un tarifazo e unha subida inicial de preto de 100 euros que vai pagar a veciñanza. Polo tanto, son cómplices do que hoxe está acontecendo, por moito que queiran ocultalo baixo un voto en contra. Pois ben, agora traen vostedes, señor Ruiz, unha cesión da depuradora, repito, da depuradora, que non da rede xeral, porque, como vostede ben di, os tanques de tormenta e os bombeos van a ser sempre do Concello. Pois ben, esa cesión da depuradora está implicando uns problemas, porque ou ao principio non funcionaban correctamente, provocando uns grandes malestares entre a veciñanza, e que tamén non poden cederse de calquera xeito. Sen dúbida, o BNG defende unha xestión municipal. Quero deixalo claro, o BNG quere que a xestión da depuradora sexa municipal, porque creemos que unha xestión directa por parte do Concello vai ser máis beneficiosa non só para as arcas municipais, senón tamén para ter o control da infraestructura. Sabemos que a emenda que fixemos desde o bloque no pasado mes de agosto, na que hoxe todo o mundo se refire a ela, foi fundamental para ter dúas auditorías independentes coas que verificar o correcto funcionamento da EDAR e do sistema no seu conxunto. Sen ese traballo feito, hoxe non sería posible contar con esas dúas extensas auditorías, unha da Xunta de Galiza e outra que apenas puidemos ler, pero que sí que lle botamos unha ollada nas poucas horas que puidemos do Concello. Desde o bloque sempre defendemos que a auditoría debería ser presentada públicamente ante veciñanza. Fíxose así, é certo, os grupos municipais e tamén deberíamos ter os grupos con tempo suficiente, cuestión que iso non pasou, para poder lela e estudala con detemento. Ademais, constatamos que existen certas obras que, malia non depender directamente da EDAR, si teñen moita relación no correcto funcionamento da propia estación depuradora e dos seus bombeos. Debe facerse a pertinente separación das augas de Xarás para evitar que se vayan á rede de tratamento de residuos urbanos e tamén consideramos que se deberían facer os controis para verificar que as empresas do polígono depuran as súas augas, cuestión que nós tamén poñemos en dúbida. Por outra banda, como ben recoñece vostede mesmo, señor Ruiz, as infiltracións de auga do mar influen negativamente no funcionamento da EDAR e é algo que se debe atallar se non queremos estar gastando enerxía eléctrica e, polo tanto, custes á veciñanza en bombear auga do mar hasta a estación depuradora de Couso. Polo tanto, e para rematar, antes de tamén quería dicirlle que vemos como un paso prioritario que vostede recolla a nosa emenda no sistema
no convenio de cesión na que se lle pide que se faga unha auditoría enerxética e tamén que se instalen enerxías renovables para reducir o custo enerxético, cuestión que sen dúbida vai ir no beneficio dos veciños e veciñas de Ribeira. Esperamos que esa xestión, esta auditoría enerxética e tamén a instalación de enerxía renovable, nomeadamente a fotovoltaica, implique unha reducción do tarifazo que se lle vai aplicar aos veciños e veciñas. E despois tamén comentar que o punto 7, solicitar do Costas do Estado a autorización oportuna para a construción dun emisario subterráneo no alivideiro de Areeiros, tamén comentarlle que foi un acordo plenario que se conseguiu aquí mediante unha moción do BNG. Non quero rematar sen recalcar que o BNG quere que a xestión sexa municipal, porque consideramos que é o mellor para a veciñanza de Ribeira e tamén para controlar unha infraestructura que, ao noso ver, é vital no noso medio mariño. Pero, sin embargo, non podemos aceptar a calquera prezo unha cesión e tendo en conta que hai cuestións importantes pendentes de resolver. Mais nada, moitas grazas. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, temos sobre a mesa a aprobación, se procede, do convenio entre Aguas de Galicia e o Concello de Ribeira para a cesión da explotación de Adar de Ribeira. O PSDG-PSOE de Ribeira quer deixar claro que esta infraestructura de planta química non recolle o modelo esgrimido polo Partido Socialista no ano 2011, que se basaba en depuradoras ecolóxicas nas vaguadas formadas pola orografía do territorio de Ribeira. Agora ben, a obra está feita e non se vai a tirar con ela. Tras 4 anos baixo as rendas de Aquaes, no pasado pleno do 23 de agosto, sinalábamos a nosa intención de que toda a infraestructura se resira baixo a xestión municipal, algo que vostede ven de recoller como condición de cara ao ano 2025, ano en que termina a concesión do abastecemento de agua e o saneamento, coa creación dunha entidade pública empresarial, EPEL, ou unha xestión directa, acometendo así o Concello a xestión completa do ciclo da agua. Outra das condicións era que as auditorías da Xunta e a auditoría externa levada a cabo pola empresa Serie Ingenieros confirmasen que a EDAR e toda a infraestructura funcionan correctamente, algo que puseron de relieve os técnicos de Aquaes, Xunta de Galicia e representantes administrativos de Adantia e Sire Ingenieros, no pasado día 22 de enero neste salón de plenos municipal. Comentaron a obra responde ao proxecto e a estimación da explotación, e non se detectan niveles de sulfrídicos significativos. Confirmaron que a división da infraestructura técnicamente complica a xestión da mesma, xa que o cadro de control dos distintos elementos, tanques de tormenta, comportas, válvulas, sifóns, está ubicado na EDAR de Couso, e que sae máis barata a xestión de todo o conxunto por parte do Concello. Así mesmo, o noso posicionamento pasaba polo asentimento dos veciños afectados, extremo este que quedou patente en dita reunión do día de autos, amosando o seu interés porque funcione a infraestructura óptimamente. A maiores solicitamos o compromiso por parte do equipo de goberno local para paliar paulatinamente as incidencias alleas á EDAR, a saber, primeiro, da entrada de agua do mar na canalización antigua, tanto en Palmeira, Parte do Río, Insuela, Ribazor, Coroso, Castiñeiras e Aguiño. Segundo, solventar os verquidos no Río do Mar ou Río Listres, coa petición a Costas de Galicia da construción dun emisario submarino que leve eses vertidos puntuales mar adentro. Terceiro, colocar unhas novas bombas na arqueta de Padín con máis potencia de desenrolo para evitar os alivios á rede de colectores da EDAR, das augas que proveñen do polígono industrial, que están en fase de obra de separativa de industriais e pluviais. Feitas estas consideracións que están recollidas no documento entregado, entendemos que nun futuro próximo estas reparacións nas incidencias da rede van a significar un aforro no coste eléctrico e tamén no custe de mantemento coa reducción dos elementos desodorizantes. Co cal, emitiremos o voto en consecuencia. Gracias. Gracias, señor Vilas. Señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e todas. Ben, outro pleno extraordinario pola cuestión da depuradora. Señor alcalde, extraordinario urxente. Comentabas aquí ao inicio da votación desa urxencia, pois que, a raíz de que nos enviaron toda esa documentación onte pola tarde, non houbo tempo de estudiar esa auditoría. Entenderá vostede que, bueno, xa me dixo na pasada sesión plenaria
que había perdido capacidade ou algo así que as cuentas de con respecto a na época en que estaba con vostede. Pois de verdad, si pretende que sexa capaz de leerme 1700 folios tomando conciencia do que leo, tendo en conta que unha persona pois ten o seu tempo mínimo para descansar, reconozco que debeu de mermar moitísimo a miña capacidade. Dito isto, señor alcalde, que consideramos que é unha tomadura de pelo a convocatoria deste pleno, pode vostede seguir, sabemos que cando vostede trae isto aquí, pois vai a ter xente que lle aplauda cas orellas, membros desta corporación, para que vostede saque este tema adiante. Dende logo, nós non vamos a apoiar porque, sin ter estudiado os papeles, non vamos a emitir un voto favorable. E non vamos a emitir un voto favorable polo que lle dixe no anterior pleno, porque hai cuestións que todavía están pendientes de resolver. E explicaba o señor Surso de como vostede, ao longo do tempo, dende que transcurriu ese pleno onde se lle votou en contra de recoller esta instalación ata o día de hoxe, sacou vostede a súa artillería máis potente. E me estou a referir a todas esas reunións que mantivo, a todas esas formas de presión, a toda esa información con que nos estuveron bombardeando, tal cual facendo creer que se a Xunta de Galicia asume a xestión, isto vai a ser unha hecatombe e isto vai a ser pois moitísimo máis custoso para os veciños. Mire, eu creo que no pleno anterior lle deixei claro, con exemplos claros e patentes, que o coste que vostede estimaba para asumir o Concello estas instalacións, o que vostede propuxo nesa ordenanza fiscal para os veciños de Ribeira, salía en comparación con distintos municipios de distintas zonas de Galicia moito máis caro, pero moito máis caro. E mire vostede, señor alcalde, a Xunta de Galicia non leva unha depuradora nin dúas. A Xunta de Galicia, ao longo de todo o territorio da Comunidade Autónoma de Galicia, leva moitas depuradoras. E leva moitas depuradoras onde os usuarios que verten a esa rede de depuradoras que están xestionadas pola Xunta de Galicia teñen unhas tarifas legalmente aprobadas, as cuales son inferiores á tarifa que vostede propuxo. Dito isto, mire, eu non sei quen fixo este informe que nos enviaron. Análisis de propuestas económicas recibidas para el servicio de operación y mantenimiento de la tarde Couso Ribeira Coruña. Ben con membrete do Concello de Ribeira e saleu do Ayuntamiento. Vale, non está firmado por ninguén. Nadie firmou este análisis de propuestas económicas. Oxe, collendo un medio de comunicación, leo ese titular de que un 70 e pico % máis caro. E como resulta que onte a noite me tomei a molestia de ler ese análisis de propuestas económicas, vexo que por un lado se saca a cifra de un presupuesto referido ao total anual e collen o outro presupuesto referido ao semestre, a mitad. E claro, hai unha diferencia entre o ano e o semestre e dá unha diferencia abismal. Pero resulta, señor alcalde, mire vostede, aquí pon a oferta de Traxa, sale ao semestre, porque lle fixen a división, considero que usted terá esa capacidade tamén de facer esa división sobre o precio de execución material en 341.488. Vale? Pois resulta que esa que vostede nos di que vai a ser moito máis beneficiosa, sale en 6 meses en 357.430, máis cara. Xusto a inversa de que usted nos está facendo creer. Por outra parte, vemos como nos papeles, nos números que nos pasan, aplican o 10% de... Vaya rematando, por favor. Sí, rogaríalle, por favor, que me deixe un pouquiño de tempo. 6 minutos vou a deixar como...
Moi ben, moitísimas gracias. É que o tema non é o suficientemente importante como para... En 2 minutos máis xa está perdendo parte de esos... Sí, gracias, señor alcalde, por recordarmo, e gracias, señor alcalde, por esa generosidade. Tendo en conta que estamos nun pleno extraordinario urgente, que entendo que ten vostede urxencia porque terminemos rápido. Dito isto, por certo, nunhas partes dos papeles sale o IVA ao 10%, noutras partes dos papeles sale o IVA ao 21%. A ver se se aclaran con todas estas cuestións. Pero mire vostede, é máis. E volvendo un pouco ao inicio, pon vostede na proposta da alcaldía que adotemos un acordo vistas as auditorías levadas a cabo, tanto a instancia do Concello de Ribeira como por a entidade de Augas de Galicia. A de Augas de Galicia podémola ver. Isto que nos deron onte non o podemos ver. E nos esa capacidade e ese levantar a man en base a un resumen de 2 folios sobre o 1700 non o vamos a facer. Mire, poderá vostede señor alcalde, decirnos as milongas que queira. Sabemos que Ribeira ten personas de nombre que levan o nombre de Ribeira moi dignamente polo mundo adiante. Temos moitos referentes en deportes. Como nos fagan unha competencia, como nos fagan unha competición sobre cuestións de trileros, preséntese que tamén vai a levar un bo premio. Moitas gracias. Gracias por el cariño que sempre usted denota, pero eu sigo dicindo que vostede perdeu bastante todas as facultades que tiña, porque o precio de Traxa solo é para a depuradora, falta os colectores, vale? Por iso, o técnico que é Manuel Quintana, que lle damos todo a vostedes masticado, cando nos dan ofertas, cando nos dan uns precios, se lle fai un estudio para que vostedes teñan máis facilidades e non os teñan que facer vostedes mesmos, senón que se dan feitos, fai unha homoxeneidade á hora de comparar. Por eso di que se é a depuradora, sale un 70% máis caro aplicando o 60-40, que é o que se prevé de coste de colectores e coste depuradora. Pero que se sumamos o que a Aqualia cobra por unha parte o 40 e añadimos o 60 ao que presenta a Traxa, aí nos vamos a un 30%. Polo tanto, se mira vostede ben, volva a revisar, porque eu lle volvo a repetir. Usted non é trilera, eu a usted quero a moito. Usted, de verdade, é unha persona que se pon, vale moito, pero tense que poñer. Entonces, mentras non se poña, vai a cometer errores. E os errores son non saber que esta é unha oferta, é verdade, por un ano, e non por 6 meses, pero só para a depuradora. E a Aqualia fai por 6 meses, pero para todo, depuradora e colectores. Por iso fixeron o estudio para comparar unha con outra. Polo tanto, voume a creer que non ten tempo ou non llo dedica. Señora San Pedro, ten vostede a palabra. Moitas gracias. Añadir tamén a este último que dixo o alcalde, de que a oferta da Aqualia leva todo, a de Traxa só leva o que ven sendo de dar, que tamén o gasto eléctrico leva o 21% de IVA, en cambio o saneamento e o resto levan o 10%. E vai, dito isto, pois, volvemos hoxe aquí pois con este tema tan importante como viñemos falando ao longo de toda a tarde, que é o tema da depuradora. Algúns traemos os deberes feitos, outros seguen ca mesma atitude de bloqueo, do non pon resposta, e non mostraron pois nin o máis mínimo interese en buscar ou en chegar a unha solución por un tema que para o Concello pois me parece de tanta enjundia. De verdade que este equipo de goberno cumple, e ademais digo que cumple porque tal e como se lle pediu, como se ademais se solicitou neste pleno. Aquí se trouxeron esas 2 auditorías, unha por parte de Augas de Galicia, que ademais se fixo a través de Adantia, outra por parte do Concello á empresa Serie, e ambas foron, como se había pedido, presentadas ante a Corporación Municipal, ante a veciñanza, e aquí, bueno, como ben decíamos, todo o mundo se dedicou a facer preguntas, todo o mundo se interesou por cales podían ser os problemas ou se había algo a maiores que se debera saber. Outros, sin embargo, calaron porque non lles interesa preguntar, só lles interesa chegar aquí con unha atitude valiente e de bloqueo, vamos, non hai outra resposta. E vamos, como se tiña adiantado, pois en esas xuntanzas con técnicos, con
12 técnicos. Eu xa sei que non lle resultan fiables os técnicos municipais, que todo o que os técnicos municipais pois din ou que valoran, lles parece un pucherazo, lles parece todo falso. Xa sabemos que con esta casa, con este concello, pouco queren ter que ver, pero vamos, me parece que os que non son moi creíbles, señores de Partido Barbanza Independiente, son vostedes. A infraestructura funciona correctamente. Aí están esas conclusións, e agás esas pequenas incidencias que se resolverán pois cando pasen as inclemencias meteorolóxicas, pois temos eso de que o número de alivios é correcto, o sistema de desinfección ultravioleta cumple cos indicadores microbiolóxicos, a calidade das augas en todos os puntos de control é boa, os caudales cumplen co previsto, etcétera, etcétera, etcétera. Ademais, tamén cabe decir que unha cousa que nos importaba moito é que xa non se producen malos olores, algo que tamén foi constatado tanto polos operarios que realizan o mantenimiento da instalación como polos veciños aquí na xuntanza da semana pasada. E dito isto, pois tamén me gustaría expoñer certos antecedentes que eu creo que algunhas concelleiras recordarán xa que naquele entonces xa formaban parte da corporación. E fai uns 10 anos aproximadamente, tanto o actual alcalde como o anterior, pois tiveran serios problemas derivados de un delito medioambiental e que Europa poñía o foco no noso concello porque aquí se vertía a caño libre ao longo de toda a ría. Pois ben, cal foi o delito deste alcalde? Conseguir que aquí se fixera unha depuradora. Daquela vertíamos máis de 3 millóns de metros cúbicos ao ano sin ningún tipo de depuración. Hoxe non se chegan nin aos 100.000. Pero o pecado que se cometeu con esta depuradora foi librar a ribeira dun problema medioambiental, porque algúns, como a nós, estamos preocupados polo que é o motor desta cidade, que é a nosa ría. Son os nosos mariscadores, os nosos pescadores, a nosa lonxa, as praceiras, as bateas, os redeiros e redeiras, as nosas conserveiras, todo o que depende do mar, que é moito no noso concello. E temos que coidalo, temos que darlle futuro e temos que darlle garantías, pero tamén ese turismo coas augas de todas as nosas playas cunha calidade excelente. Por primeira vez este verán, cando sempre pois tivemos esos problemas en Mosqueiros, esos problemas na playa do Prado, e de verdade, queridos amigos, que ter unha depuradora non é un problema. O problema era cando non a tiñamos. Non nos intenten vender, señora Pouso, o contrario, porque o único que demostraron é unha irresponsabilidade intentando convencer a xente de que ter unha depuradora que funciona e que cumple os parámetros de vertidos que marca a administración é un problema. Pero que, ademais, os operarios de mantemento tamén insistiron pero que, ademais, como ben dicía, aquí mesmo numerosos técnicos de diferentes administracións, pois xa non vos vou a falar igualmente, como dixen, dos municipais, porque sabemos que non casan con vostedes, non lles parecen de fiar. Parece mentira que vostedes sexa técnica municipal, señora Pouso. Resaltaron pois que esta infraestructura naceu para levarse adiante conxuntamente e que todo o que non fose así sería un erro. Así que, de verdade, que interese podemos ter os que aquí estamos, políticos, que somos os responsables, en coller unha infraestructura que dá problemas. De verdade, que eu creo que nos queren tomar por parvos, pero parvos tampouco somos. Igualmente que os técnicos, como ben decía, que ademais van a ser responsables desas mesmas infraestructuras, eu penso que se esas auditorías non foran suficientemente serias, esos técnicos tampouco apostarían por xestionalas desde o noso concello. De verdade que eu creo que teñen que ter ben claro que non todos somos igual de irresponsables. Pero que, ademais, pois, os operarios tamén insistiron nese funcionamento conxunto, e mesmo o patrón maior, como comentaba o alcalde, é os responsables da lonxa. Eu tamén quero decir que estas son as recomendacións técnicas, pero é que as económicas tamén estábamos falando do que viñan sendo. Os números reais están aí. Sabemos o que vai costar a xestión conxunta e a xestión compartida, e que o leve o Concello mediante a Qualia vai a supoñer un gran aforro para os veciños. Son vostedes os que decían que ese tarifazo para os veciños, o tarifazo lo están metendo vostedes hoxe co que aquí están dicindo, porque as cifras falan por si solas. Así que eu creo que se queren demostrar que de verdade viñeron a Ribeira, a este Concello, a traballar, a mellorar a calidade de vida e os intereses dos veciños e das veciñas, hoxe teñen unha oportunidade de ouro. De verdade, de xeito contrario, a conciencia de algún ou de algunha, cando sale deste salón sabendo que votou en contra do que cree que é o mellor para os veciños, non sei se a deixará dormir esta noite. Eu, de verdade, que aposto pola responsabilidade e polo sentidiño. Gracias, señor Ferrón. Para puntualizaciones, 2 minutos. 3, parece que dixera antes, non sei.
dixen 3, non me voto atrás. Vale, pues moi ben. Vamos alá. Vamos a ver, eu insisto en que si realmente non é competencia de augas de Galicia e do Concello que se debían de facer esas observacións, porque insisto en que isto hai que contemplalo como todo un sistema, e a verdade é que neste moderno e complexo sistema había un presuposto inicial que nin se contemplou gastar todo ese presuposto inicial, e non se pode deixar alá a hora de encaixar neste sistema as instalacións de saneamento existentes, preexistentes anteriormente. E entonces vou pedir de todas as maneiras que isto conste por escrito na acta, e vou entregar o que quero que conste por escrito na acta deste pleno con respecto a esas alegacións, con respecto a que se plantesen esas observacións, esa solicitude con respecto aos puntos que dixen antes. Entón, cando acabe a intervención, entrego ao señor secretario, si se me permite, o que creo que figure en acta. E ademais que creo que debemos ter en conta que entre as obrigas do Concello que hai con respecto a na firma deste convenio con Augas de Galicia, no punto 8 di que o Concello será o responsable desde a posta a disposición das instalacións das eventuais reclamacións por responsabilidade patrimonial que se poda derivar da institución e explotación de mesma. E falamos de responsabilidade patrimonial, creo que todas as salvagardas son poucas e, ao meu entender, non é ilóxico que poda chegar o caso de que algunhas afectadas podan plantexar un conflito, neste caso sería co Concello, de responsabilidade patrimonial. Ben, dito isto, tamén comentar que, vamos a ver, se nos quere a veces decir cales son as posturas de responsabilidade, de irresponsabilidade, de política de altura ou política de baixura, pero mire, miren, señoras escoitantes, mire, señor alcalde, quen está falando en nome de Suma Ribeira o 17 de xaneiro deste mes, 17 de xaneiro, presentoulle humildemente, en tempo e forma, no rexistro do Concello unha solicitude na que di que pide unha entrevista co señor alcalde dunha representación de Suma Ribeira para a maior brevedade posible expoñerlle a potencial e asequible mellora que en principio espertou en Suma Ribeira de grande interese, que de ser compartido polo Concello seguramente podría concretarse detalladamente por persoas de recoñecida solvencia na materia en vindeiras reunións. E se refería a problemas de saneamento. Vale, rematando, por favor. E remato dicindo que, porque non teño tempo para máis, remato dicindo que sigo esproitante agardando de que o señor alcalde tuviera ben recibirnos para tratar un tema que creemos que é de interés xeral, igual daba algunhas solucións para algún problema de dar que non se contemplaron hasta agora con respecto a isto, e están aí. E son técnicos solventes, de recoñecida solvencia a nivel universitario, a nivel científico, quenes nos orientaron a ese Remate, respecto. por favor. Sí, remato e sigo agardando a ver se nos recibe o señor alcalde para falar desas posibles solucións a problemas que hai con respecto a EDAR. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Eu creo que lle é moito máis fácil tendo o meu teléfono chamarme e decir que vai a vir a falar comigo, porque eu a ningún concellal desta corporación deixei-no na porta ou sin falar, Igual, claro, igual se vai por registro, pois non todo non chega ao meu conocimiento ou pásalo a lista de espera como o resto que van polos registros, pero usted, como grupo político, como calqueira dos concellais que están aquí, teñen o meu teléfono a calquera hora do día para poder chamarme po que queiran, e o único problema que terán para que eu o reciba igual é que teñan que ir a tomar un café se estou ocupado con outras visitas, pero eu non vou a deixar de atender a ningún solo dos concelleiros desta casa. Igual o procedimento foi o que evitou pois o meu desconocimiento ou a súa espera. Señor Pérez Barral. Grazas. Ben, pois, dende o BNG queríamos recalcarlle que esas obras pendentes por facer non só na separación das pluviais de Xarás ou as obras que faltan por facer para evitar que entren aguas do mar no propio sistema de depuración, eu, señor Ruiz, pediríalle que se controle máis a vertedura de residuos industriais na propia rede, porque non é só que pensemos que
pois esas verteduras vayan a ter un impacto no funcionamento da EDAR, senón que tamén consideramos que ao mellor moitas veces podense estar vertendo augas residuais sen depurar, e polo tanto sabe que as augas residuais industriais non teñen o mesmo nivel de depuración ou requiren un maior esforzo da propio sistema de depuración que as urbanas, non? Mais alá diso, como ben dixen antes, e gustaríame recalcalo, o BNG non pode aceptar a calquera prezo unha cesión da depuradora, máis alá de que se poñan na propia cesión de que é prioritario establecer as obras en execución para paliar a entrada da auga do mar. É certo, pode ser prioritario, pero non está feito, non? E tamén as formas importan en certos casos, como por exemplo a presentación da auditoría. Si é verdade que temos a auditoría da Xunta dende hai tempo, pero a auditoría municipal non é de recibo que as recibamos con menos de 24 horas de antelación, como ben dixen antes. O BNG non optou nunca por este sistema, malia iso entendemos que o noso labor, sobre todo para que as veciñas e veciños non teñan que padecer pois un sistema completamente nefasto ao noso ver, ou que tamén se lle aplique un tarifazo como vai pasar, pois nese afán construtivo que temos sempre por facer o mellor para a veciñanza de Ribeira, pois fixemos esas emendas, non? Eu agardo que tamén a instalación de paneis solares e a auditoría enerxética contribúan a reducir esas tarifas que van ter que pagar os veciños e veciñas de Ribeira, e que, polo tanto, pois consideramos que se deberían facer tamén canto antes. Como ben dixen antes, a nosa posición vai ser esa, non teño nada máis que dicir. Grazas. Eu espero que a aceptación das súas emendas en este e outro punto pois sempre sirvan para algo. Miren, a depuradora está preparada, volvo a repetir. O permiso de vertido é para aguas residuais urbanas. A agua residual urbana, según a definición da propia lei, contempla doméstico e industrial. E aquí xa se dixo que, claro, que afecta como afecta a agua da chuvia, como pode afectar outras moitas cousas, pero a depuradora e o sistema que está vixente está precisamente estudiado para que todo eso poda asimilalo o sistema. Entonces, entra algún alivio ocasional? Sí. Eso está influindo en malos olores ou mal funcionamiento da depuradora ou que o permiso de vertido se este incumplindo? Non. Eso é verdadeiramente importante. Que ocorre? Pois que efectivamente o Concello pode todavía facer máis eficaces a depuradora. Como? Sacando de agua da chuvia e sacando algún alivio ocasional. Pois eso é o que vamos tentar, pero a partir de aí a competencia do Concello. Decir que hai empresas moi importantes deste Concello que teñen invertido máis de 5 millóns de euros na súa propia depuradora. E que nós, para ter e solicitar o permiso de vertido do Touro, temos precisamente aprobado unha ordenanza que trae absolutamente todos os parámetros que teñen que cumplir, que se ten un control pois exhaustivo, e que ustedes yo poden pedir á empresa cando consideren necesario, pero xa se está controlando os vertidos, porque senón como sabemos que esas empresas están cumplindo co permiso de vertido e mañá non temos un problema, como aquí se dixo, pola responsabilidade desde o momento que toda a infraestructura sea nosa, porque esa sí é nosa xa, a industrial, non? Polo tanto, bueno, era algo que lle quería comentar. Señora Pouso, ten a palabra. Perdón, señor Vilas. Entrego ahora escrito que quería que constase en acta. No, a finalizar o pleno, yo entrego ao secretario, se lle parece, vale? Pois, señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, o certo é que no ano 2008 o saneamento de Ribeira constaba dunha planta de desbaste, decantadora, e que se vertían 2 millóns de metros cúbicos de aguas sin tratar, con vertido directo. Hoxe en día, os volúmenes xestionados están en 3.100.000 metros cúbicos, todos depurados. A obra, según as auditorías, responde ao proxecto e á estimación da explotación. O día da tromba, aquí en Ribeira, se puseron a prueba os tanques de tormenta. Nos Erieiros, hubo un punto álxido de 245 metros cúbicos hora, cando ten capacidade o tanque para 290 metros cúbicos. No tanque de Cerqueiras
se verteron 442 metros cúbicos e ten capacidade para 490. No tanque de Arieiros tratáronse 1.118 metros cúbicos hora e ten unha capacidade para 1.174 metros cúbicos hora. As condicións melloraron significativamente. Gracias. Gracias, señor Vila. Señora Pou. Gracias, señor alcalde. Ben, para non ser o modelo de depuración que querían vostedes, pois cúmplelle as expectativas, o cal me alegro. A min o que me preocupa é que por un lado non cumple as expectativas de veciños afectados, porque sigue dando problemas, e por outra parte hai un tema chamativo en esta cuestión. E cal é o tema chamativo en esta cuestión, señor alcalde? As empresas moi preocupadas, porque a xestión desto pase a ser da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia na súa normativa ten establecido que quen contamina paga. E dai ven a preocupación das empresas. A Xunta de Galicia ten as tarifas establecidas, publicadas no DOGA, que yo teño aquí, señor alcalde, e analicen vostedes esa aprobación inicial da ordenanza que fixeron, que falan de que o tarifazo, señora San Pedro, di vostede ten o atrevimento de decir que yo provoca o Partido Barbanza Independiente aos veciños, cando foron vostedes os que votaron a favor, e cando o resto dos grupos, excepto o Partido Barbanza Independiente que votou en contra, o resto dos grupos se quedaron calados. O sea que o tarifazo aprobáronos vostedes, e vostedes, por calar, consentiron que o PP aprobase ese tarifazo. Esa é a realidade. E mire, o Grupo Partido Barbanza Independiente realmente o que lle preocupa é que esas persoas de menor capacidade económica, que ademais moitas vivendas que vive unha persona sola, que nin siquiera chegan a consumir ese mínimo de 30 metros cúbicos, van a ter que pagar, según a ordenanza inicial que aprobaron vostedes, pois eses 24 euros o trimestre. Vale, cando lle puxen exemplos a diferencia de precios que había con respecto a outros concellos. E vostede di que ese precio é o necesario para que non desestabilizar a regla de gasto, que é o necesario para manter en funcionamento a infraestructura e para esa depuración. Mire, aquí todos somos conscientes que para poñer un servicio en marcha hai que pagar por él. Vale. Pero que non estamos dispostos é a tragar con rodas de muiño, con números que fan vostedes a diestro e siniestro como lles dá a gana. Me acaba de decir que agora comparan as cifras feitas de un lado polos 6 meses e outro por un ano, e que resulta que unhas teñan metidos colectores e outras só está a depuradora. Pero, señor alcalde, vostede tamén sabe que algúns deses bombeos que hai metido nesta rede de colectores están metidos no contrato inicial que ten en este momento Viacua. E vostede sabe que se estuveron pagando facturas polo funcionamento de todo eso sin ter que pagar porque o estaban asumindo esta outra empresa que está aí no medio. De aí que falaba vostede de que tiña, digamos que unha bolsa de cartos para acometer obras de inversións. Señor alcalde, a nós o que nos gusta é moita claridade cas cuestións. Moita. E o que nos gusta é que non se tome o pelo aos veciños de Ribeira. E o que non pode ser é que a depuración que se estableza en Ribeira supoña máis un coste do doble con respecto a outros concellos cos que nos podemos comparar perfectamente, de acordo? Mais nada e moitas gracias. Non infle tanto o peito que está totalmente equivocada. Sí, mire unha cousa, a Xunta, perdón, o que nos... Pero, porque, sí, pero ahora vou a decir a vostede e escoite que a mesma educación, que sei que a ten, que a que lle escoito eu a vostede. Mire, isto é o que nos vai a cobrar a Xunta. E sabe por que non nos vai a cobrar a tasa de vertedura? Porque en agosto dixemos que íbamos a levar a depuradora e non lle pedimos á Xunta que se nos aplicara a tasa de vertedura. Pero a tasa de vertedura, alto aí, que non é máis barato no que é o único que vai a levar a Xunta, que é a EDAR, porque nós teríamos que levar os colectores, claro que é máis barato se só conta o que vai a cobrar a Xunta, pero que despois nós temos que pagar 800.000 euros máis polos colectores. Usted esa conta na fai. Eu enseñei un recibo normal de un veciño, que no verán ten unha pequena piscina para os nenos e igual regou 4 árboles, 57 euros en ese trimestre. Un veciño normal.
pero que eu lle enseñei o da fábrica, por exemplo, da fábrica do hielo, porque o mismo que consume a taxa de vertedura é o mismo co canon da agua que se cobra. É o que, exactamente, pois vayalle a decir ao da gasolinera dali, ou vayalle a decir ao que limpa os coches, canto lle iba a pasar a Xunta. Vayalle a decir canto lle iba a pasar ao que sea un pequeno consumidor non industrial, porque usted fixo aquí unha cousa que non ten nada que ver. A Xunta as empresas non están asustadas, porque as empresas non pagan isto porque non van á depuración da EDAR. As empresas teñen o seu propio sistema de depuración e despois teñen o que é un bombeo para salir polo emisario do touro. Polo tanto, as empresas, ningunha delas vai entrar. E as empresas, como outros días se lle dixo, non se lle pode facer culpable en absoluto de se algunha vez vai un alivio, que non é culpa delo, que será culpa do sistema que os técnicos dixeron que era mellor para non contaminar. Polo tanto, a precisión é moi importante. Eu lle digo que está perdendo vostede moitas facultades. De verdade. Aquelo debía ser aquela gana que tiña usted de chegar ao Parlamento e lle facía estudiar máis. Agora debe estar un pouco máis resinada e non se dedica tanto a profundizar nos temas. Señora San Pedro. Si, a verdade que, señora Herminia, eu creo que por gritar máis non vai a ter máis razón. Pero, bueno, eu recordo como no ano 2016, decía vostede como a deputada no Parlamento Galego, que a Xunta mostrou unha gran sensibilidade co sector marítimo e pesqueiro coa depuración das augas na comarca. E, ademais, calificaba de fundamental o saneamento para todos os sectores. Eu espero que hoxe tamén, como a concelleira, teña a mesma sensibilidade, porque aínda non sei se vostede quer que a leve o Concello, que a depuradora a leve a Xunta, ou si quer que a apaguemos. Se fala moito de cando empezaron os cheiros cos veciños, pois non recordo tampouco que como a diputada vostede fora ao Parlamento ou despois a través de algún compañeiro levara ningunha desas inquedanzas ao Parlamento de Galicia. Polo tanto, non nos veña a dar agora leccións do que vostede tampouco non fixo. Por certo, a señora Pouso dou unha serie de datos que unha vez máis dou o alcalde. E lle dou na Xunta de Portavoces. O alcalde, toda a documentación que ten, como dicen ahora, sensible, e documentación que poda interesar ao Concello, teñena ustedes igual que a teño eu, aos poucos minutos. E poden estar seguro que ningún representante da prensa tuvo nunca un solo documento, porque por aí si o van dicindo en público, ningún documento deste Concello antes do que tuveran vostedes. O que non me negarán a min é tamén a miña capacidade política para defenderme de unha decisión que se tomou que perjudica aos meus veciños. Hasta aí chegaríamos, que vostedes non me deixen a min criticar a súa actuación ou o que fixeron o día 27 ou de diciembre. Claro que podo, porque está demostrado, e o tempo foime dando a razón de que está demostrado que aquela decisión perjudicaba ao Concello. Xa, ainda que só fora por non poder licitar algo, ainda que só fora por esa rebaixa. Pero é que se chegamos ao esperpento de dividir, ahora xa non é cuestión do alcalde, é que teño aquí o que son directamente o que me vai a pasar a Xunta. Entonces xa non hai escapatoria, é dicir, o tarifazo é o que nos costa. E a partir de aí veremos o que lle reintegramos ao veciño, o que o veciño ten que pagar, pero o que nos vai a costar ao ano. Sumando co Rubedo é 1 millón de euros. Por aí andará. Euro arriba, euro abaixo. E póñanse como se poñan, eso salen das arcas dos ciudadanos de Ribeira. E por iso, cobrarlle o que realmente vale, ou menos do que vale, non é un tarifazo. É un acto de responsabilidade precisamente con esos veciños. Que non se confunda, porque os veciños son os que o van a pagar co seu presupuesto municipal. E se este Concello ten que facer un plan económico financiero, ou non cumple a regla de gasto, ou non ten un solo peso para invertir, será porque lle queremos tomar as decisións que queramos. Pero, volvo a repetir, os 3 temas que podían preocupar a este pleno o día 27, e que eu dixen que prefería buscar solucións que culpables, están absolutamente claros. É máis barato que o leve o Concello, papeles cantan barbas cando hai papeles, é máis eficaz que o leve unha sola administración,
e o acordo plenario está absolutamente cumplido. A partir de aí, cada un a súa conciencia, como decía a señora San Pedro, e o cariño que lle teñan a este pueblo e aos seus veciños, pois o poden demostrar en calquer pleno e hoxe tamén teñen unha oportunidade de facelo. Así que vamos a votar votos a favor da proposta da alcaldía. Non se acepta ninguna das cosas que se propuxeron. Pero que é o que propuxo vostede? Vamos a ver, aquí hai unha proposta de alcaldía na cual incluye a preferencia desas obras, pero eu non lle podo poñer na recepción á Xunta de Galicia algo que é meu. É como se a Xunta de Galicia lle digo, e de paso que me pinto o Concello, é dicir, o que vostede me diga é unha competencia miña. O que eu lle digo claramente, que mañán xa estou negociando ca Xunta de Galicia inversións para que esa competencia municipal ma poda sufragar a Xunta. Porque verán ustedes no punto siguiente que este ayuntamiento queda moi tocado co esforzo que fai. Eu estou dispuesto a facelo, porque estou en minoría. Estou dispuesto a chegar a entendimientos con todo o mundo. Pero vamos a ter un problema serio de números e verano no punto siguiente. Por lo tanto, non lle quepa a menor duda de que vou a intentar que esa inversión non só sea prioritaria, sino urgente. Ora, a partir de aí, na proposta non pode ir de recepción. Eu ya acepto, pero non, te quero dicir, non pode ir na proposta porque a Xunta non lle podo dicir eso. Si non entendín eu mal, señor Ferrón, que era o tema de solicitar a Xunta os alivios industriales ou aliviadero de areeiros. Non, era facer constar eigas que ten o sistema. Eso, para mí, expliquei antes por que pensamos que o sistema, todo o mundo, todas as administracións públicas implicadas, deben de contemplar eso, que todo é un sistema. Que non hai... Correcto. Vale, pero... Ahora, e depois hai outra... Sí, hai outra cuestión que tamén dixen máis breve, e é que no punto sexto, cando fala de como orde de prioritaria execución, creo que se esqueceu ou se omitiu involuntariamente seguramente que non se fala de executar tamén obras para priorizar tamén a diminución das augas pluviais dentro do sistema. Eu plantexei dúas cuestións. Esa segunda está aceptada porque ademais eu creo que é unha prioridade de todos os grupos ir, de feito, ahora unha pequena obra que se nos daba a través do Fondo de Compensación Ambiental ten por obxecto sacar as pluviales na calle Mestre Sanz en Aguiño e como esas pois estamos facendo moitas. Entonces, esa concreta, se recolleu o señor secretario, entendo que se pode aceptar e vai incluída no punto que vostede decía sexto. Por lo tanto, pasamos a votar. Votos a favor da proposta da alcaldía. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 11 votos a favor, 3 abstencións, 7 votos en contra. O seguinte punto, eu creo que é un punto absolutamente esencial para este concello. Eu vou a contar unha cuestión cuasi familiar, por decirlo así. Cando acabei o COU e tiña aprobada a selectividade, a verdade é que non sabía o que estudiar. E miña nai me colleu e me dixo: mira, Manolo, ti pareceste moito a teu abuelo. Meu abuelo, quen o conocera, pois foi un home de ben que foi xuez. Ti eres o máis parecido a teu abuelo, mas intentas sempre chegar a un bo ou un mal arreglo antes que un bo pleito. E esta sigue sendo a miña mentalidade. Eu, de verdad, que son consciente de que estou en minoría, sou consciente de que hai algún grupo que desde que chegou aquí só me puxo pedras na roda, me o seguirá poñendo, que desde o principio se negou a dialogar e, polo tanto, teño menos posibilidades de chegar a acordo das que tiña. E sei que moitas veces esa posibilidade de chegar a acordo pois exige un sacrificio importante que é incluso pois ter que facer recortes en determinados gastos para cumplir ca aportación que o Concello ten que ter para poder rebaixar as taxas. Pero considero que é o mellor que nos pode pasar. É dicir, en estos momentos, outro dos erros que hubo
non pudendo aprobarse as tasas antes do día de hoxe, por non ter absolutamente claro, é que este ano vamos a ter 12 meses de gasto do que é a depuradora de Corrubedo, 11 meses de gasto de coletores e dar de couso. E, sin embargo, só vamos a ter 5 meses de ingresos. 2 trimestres, saben que se cobra a trimestres pasados, e un deles solo para 2 meses. Por lo tanto, outras das decisións que indirectamente se tomaron en diciembre condicionan isto. En aquel momento, nos aprobamos inicialmente unha ordenanza que preveía o coste total do servicio, que, por certo, todos estes números, si se fijan, dan absolutamente a razón a todos os estudios que desde TISA se fixeron a este Concello, dan absolutamente a razón en todos os costes que se calculaban desde o principio, facía que si entre 13.337 usuarios, contando os 600 comerciales ou industriales de baixo consumo, é dicir, os que non están no polígono, e os domésticos, pois se queríamos dividir esa cifra, pois prácticamente nos daba o que era 8 euros, se non me equivoco, mes. E iso supoñía pois unha cifra importante de 96 euros ao ano por veciño. A partir de aí, pois chegou o plazo de presentación de emendas. Algúnas saben que as emendas, cando é unha ordenanza fiscal, teñen que ser polas causas ou motivos que taxativamente a lei reconoce, outras poden ser posiciones políticas ou poden ser de outro tipo, pero o que son bonificacións, o que son costes, eso ten que vir respetando precisamente a lei e non calquer tipo de alegación. Pois ben, unha vez que temos os números, unha vez que vemos que era imposible chegar a un acordo acercándonos a eses 8 euros, independientemente das bonificacións que se fixeran, optamos, e así o digo, por aprobar as emendas que o Bloque Nacionalista Galego presentou. Unha delas xa foi no que é o punto anterior, todas as que presentou ao que foi a súa proposta de ordenanza, excepto a que por lei non pode ser, non? Que bonificación non é un discapacitado, porque o discapacitado pode ser multimillonario e por lei só ten que ser por cuestións de renta. Tamén unha do PSOE e tamén unha relativa ás familias numerosas de Suma Ribeira. En este caso, a proposta da alcaldía, pois se fai cuns criterios que volvo a repetir, son de un ano 20 bastante preocupante, e esperar que no ano 21, pois cobrando 12 meses, pois as pérdidas non sean tan significativas como van a ser este ano. Polo tanto, o que propuxemos foi irnos a un dos estudios que había de baixo riesgo e de aportación municipal de 180.000 euros, pero aceptando tamén o que son as bonificacións. E, polo tanto, estamos a falar de unha bonificación do 50% para os que teñan ou estén cobrando o RISGA, un 50% para os que estén cobrando a non contributiva, un 50% para aquelas familias de 3 membros que non cobren máis do 2,5 do IPREN, e para as familias numerosas que non cobren máis do 2,5 do salario mínimo interprofesional. Iso fai que este ano, redondeando, o Concello teña que asumir un coste negativo de 281.000 euros. E quero significalo aquí, porque despois falamos de tarifazos, despois falamos de moitas cousas.
estamos asumindo, que a ver como asumimos, cumplimos reglas de gasto, por donde sacamos cartos, etcétera, etcétera, para que os presupuestos municipales pois sigan cumplindo regla de gasto e esperar ao ano que ven pois para salir deste impasse. O que vou a facer, aparte de intentar negociar o que son inversións que a Xunta de Galicia en toda esta materia, pois lóxicamente pois algúns gastos que se podan evitar iremoslos facendo. Pero volvo a repetir, este mal acordo para min é o máis beneficioso para o Concello. O digo reconocendo desde a posición de debilidade de que non ten 11 concelleiros e, polo tanto, ten que chegar a acordos. Pero o digo tamén sabendo que iso significa sacar 281.000 euros de outro lado, porque se non chego a este acordo e volvemos a iniciar o que é unha ordenanza fiscal diferente, este ano non se cobraría nada, pero seguimos tendo 1 millón de euros de gasto. Por lo tanto, eu creo, e por iso pido a súa responsabilidade, é que non é unha cousa do goberno popular, non é unha cousa de Manolo Ruiz, non é unha cousa da xente do PP, é que xa temos encima da mesa, e ademais acabámoslo de aprobar en pleno, e se non acabáramos ainda era peor, temos encima da mesa un coste que, contando co Rubedo, se acerca a 1 millón de euros. Vamos a recaudar moitísimo menos. Pero é a única forma, cando menos, de que podamos, apretando ben o cinturón, pasar este mal momento económico que o Concello sin duda vai a pasar, esperando que o ano 2021 sea diferente. E por que o digo? Os ingresos do Estado, a última liquidación, creo que eran 185.000 euros menos dos cálculos. Claro, o país iba subindo, de repente non subeu tanto. 185.000. Temos, en estes momentos, que pagar cuestións que eran bianuales, como o último plazo da Tesorería da Seguridade Social, o que é a inversión que ten Ferrovial polo capítulo 6, pero é que ademais entra en gasto corriente o que é o renting da fieiteira, que íbamos pagar. Por outra parte, aquí se aprobou a RPT dos funcionarios máis un 2%, é dicir que en gastos corrientes vamos a subir moito. E a partir de aí eu lle pido responsabilidade. Chámelle tarifazo, chámelle o que queira. Pero van a pagar os veciños de Ribeira sí ou sí, porque o coste é 1 millón. E a partir de aí, vostedes dirán se é máis lógico que o pague o que ten o servicio ou non. Entonces, señor Mariño, tiene unha oportunidade de que esa cara sonriente que tiene en estos momentos, pois, ya poda enseñar ao pueblo de Ribeira e que voten con responsabilidade e non lle fagan máis daño a este Concello, porque, volvo a repetir, non aprobar hoxe unha ordenanza fiscal sería tanto como non ter ingresos durante todo o ano 2019, perdón, 20. Así que eu lle pido esa responsabilidade e volvo a repetir. Creo que aceptando todas as emendas de un grupo político, porque foi o que desde o principio tamén máis se preocupou en este tema, difícil é unha justificación que o impida. Eu espero que non o fagan así, porque, volvo a repetir, vai a ir sí ou sí no peto dos ribeirenses de unha forma ou de outra. Entonces, a súa responsabilidade, unha vez que me escoitaron, pois espero que sea en beneficio de todos os veciños de Ribeira. Alá ustedes. Espero que así sea, porque durante moito tempo me teñen demostrado, cando menos quen leva moitos anos en este Concello, de pensar en todo o conxunto dos ciudadanos e non simplemente en perjudicar a Manolo Ruiz ou ao PP. Entonces, grupos que deseen intervir, señor Ferrón, ten a palabra. Sí. Novamente, me vexo na obligación e na responsabilidade de decir que tamén nesta ocasión a proposta do alcalde para este tema das taxas, non? A proposta das taxas que trae este pleno, nós a recibimos hoxe pola mañán. Entón, estamos sempre nunha situación que
a mí non me gusta na vida real. Perdón, señor Ferrón, pero vamos a ver. O pleno extraordinario urgente. Ustedes sabían cal era a ordenanza. Leer a miña proposta leva exactamente medio minuto. A miña proposta é baixar de 8 a 5,97 e aceptar absolutamente aquelas emendas. Eso se lee e non creo que en un pleno extraordinario urgente eso signifique que eu intento ocultar información. É que xa, eu creo que chega un momento en que debemos ser rigurosos. É dicir, xa había unha ordenanza. A ordenanza hasta lla dan, si lla deron, como eu dixen, hasta debe ir en coloriños para que vean todos os cambios que se fixeron. Para que a vean. Entonces, claro, que parece que eu aquí, ao final, eu xa non sei quen son, aquí xa tapando información a todo o mundo, non sei, a mí me gustaría que de verdad, teñen aí a prensa e van a outros concellos que pregunten a ver todo o que lle dan en todos os concellos da comarca ou de Galicia. É que, de verdad, non vai co meu talante, xa lle digo, esta proposta fixenlla eu onte a todos vostedes polo WhatsApp de grupo, era o resumen. E se non miro o WhatsApp, eu digo, entonces que me digan, de verdad, que me digan, que non lle tuveron tempo a estudiarlo, de verdad que me ofende. Perdón pola interrupción, ten usted a palabra, non volvo a interrumpir. Sí, me consta isto que me acaba de interrumpir e terei en conta esta cuestión. Ás veces tamén interrumpe vostede a xente. Ben, dito isto, sigo mantendo que, bueno, cada grupo funcionará cas súas dinámicas. Eu represento un grupo político e normalmente, polo noso funcionamento, que nos veñan os acontecimentos dados polo funcionamento do noso grupo. Que nos veñan os acontecimentos dados con esta urxencia vai dificultar agora en adiante que nosotros, o noso grupo e quen o representa neste pleno, vaya a poder apoiar determinadas posturas ou non. Porque hai cousas que sí que temos necesidade de discutir, de debatir, e con respecto ás propostas que aquí se fan, se podrían facer a mellor algún tipo de alegación aquí en Boche que podrían ser aceptadas ou non por parte do equipo de goberno, por parte do alcalde ou quen corresponda. Vale? E entonces, isto que simplemente explicar que somos así de raros, en Suma Ribeira somos así de raros, e a veces nos temos que reunir para tratar cousas determinadas, e ainda tuvemos unha reunión o martes pola noite, e se é necesario tíamos onte, pero que chega un momento que isto así nos está dificultando moito funcionar. Creemos que, ademais, desenvolver con responsabilidade o noso papel, o papel que nos asignou a cidadanía, e que sin menosprecio, ni menoscabo, ni crítica disto que estou dicindo a ningún outro comportamento de ningún outro grupo político. Simplemente decir que isto nos está pasando con demasiada asiduidade. E cando un, xa na súa vida ordinaria tampouco, pero cando un está representando a un colectivo de personas e a un colectivo de ribeirensas e ribeirenses, se ve un pouco na obriga de non sentirse en estas cuestións protagonista involuntario de algunha trama de algunha película de acción ou de drama na que parece que estamos esperando hasta o último momento, hasta o último segundo, para ver se soluciona e se sae todo ben ou sale todo mal e se o asesino escapa ou collen, non? Entón, en estas cuestións, estas intrigas e tal, están moi ben para o cine, para outras cousas da vida, pero en cuestión desta responsabilidade non nos gustan nada en absoluto e a veces van a dificultar que nosotros podamos apoiar as propostas que nos fai moitas veces con moita urxencia, insisto, ainda que non guste, o equipo de goberno e o señor alcalde. Ben, sí que, non neste momento, pero sí que quería aproveitar a ocasión para decir que en adiante igual deberíamos de facer un esforzo por madurar todos e intentar consensuar os grupos políticos. Este ano se aprobará unhas taxas determinadas, se chegan a aprobar, pero outros anos se podría facer a mellor unha política de discutir, de consensuar. Igual era posible que se tuvese, sin perxudicar o equilibrio de gasto, máis sensibilidade con persoas máis desfavorecidas a hora de abonar estas taxas, non? E, hai temas aí que se poden tratar, e un dos temas a tratar
no que tampouco vou negar, non teño un estudio detallado, ni seguramente o temos na nosa, seguramente o temos na nosa organización política, pero que quizáis, se non é un tema de solucionar, de desbordar o control de gasto, habería que plantexarse como unha idea a tiro ao aire, e agardando que se poidera recoller, e era que quizáis pode haber unha media de gasto que se cifre no que sea, en 6 euros, en 7 euros, e pode haber persoas que polas súas circunstancias podan pagar máis de esos 7 euros, e iso vai ir en beneficio de que outras persoas podan obter, máis alá das posibilidades reais de bonificación ou de subvención por parte do Concello, unha diminución nos costes dese saneamento e desa depuración. E creo eu que é unha idea interesante e con a idea que se debe ter en conta. E polo demais, pois nada, esta é a aportación que con tan pouca preparación e con tan pouco capacidade que teño para reaccionar con tanta rapidez, pois non se poda facer. Moitas gracias. Gracias, señor Pérez Barral. Grazas. Ben, vayan por diante as miñas desculpas se me trabucan algunhas cifras, mas, como comprenderán, recibindo a información até hoxe do coste de balance da propia tasa e demais, igual me equivoco en algunha. Se mal non me equivoco, o custe da EDAR vai ser de 1.107.000 euros, algo que para nós a administración local non pode pagar, mas tampouco pode pagar a veciñanza. Un sistema que escolleu o Partido Popular e que ao noso entender pois é nefasto. A estrutura de gastos implicaballe a veciñanza de Ribeira unha suba inicial de 97 euros ao ano, preto de 100 euros pagar a depuración dos residuos de Ribeira, unha cantidade que no BNG consideramos totalmente insostível para as economías de calquera clase traballadora, e por iso fixemos un traballo que presentamos as alegacións oportunas para rebaixar a escandalosa cifra que antes mencionei. A mí non me gusta facer oposición da oposición, pero, señora Pouso, vostede que tanto lle gusta facernos oposición aos que somos oposición, eu quero lle lembrar ou quero lle preguntar se o PBBI lle preocupan os fogares de Ribeira e as súas tasas, por que vostedes non presentaron ninguna alegación? Igual, entre todos e todas, poderíamos incluso rebaixar aínda máis a cifra que se está dando, non? Para o BNG entendemos que non é posible a rebaixa nos custes de mantemento ou se incluíron os salarios do persoal, é cuestión que temos que ter en conta se desexamos garantir unhas condicións laborais e un salario digno para o persoal que traballa e que se encargue da depuradora. Por outra banda, os custes de mantemento asociados a medios externos tampouco se deben reducir ou estaren incluídos nestes apartados as limpezas periódicas necesarias para evitar cheiros e que o sistema deixe de funcionar. O mantemento debe ser un dos puntos clave, posto que un mal coidado da infraestructura causará problemas na veciñanza e tamén ao medio natural. Xa que logo, en base ao anteriormente detallado, unha das posibilidades que vimos para rebaixar o custe que terá esa infraestructura para a veciñanza de Ribeira é atallar unha serie de gastos como poden ser o de electricidade, que, como ben xa dixemos antes, se aprobou no punto anterior, onde se debe facer unha auditoría enerxética e tamén a instalación de paneis solares para reducir esa factura. Outra proposta que facemos desde o BNG é que se tomen as medidas oportunas para que o Concello asuma unha parte da tarifa que van a ter que pagar os veciños e veciñas co fin de evitar que sexa insoportável para moitas economías familiares, destinando até un máximo de 250.000 euros que iría reducíndose conforme se producen a electricidade mediante fontes renovables. Con respecto ás bonificacións, desde o BNG sempre consideramos moi insuficiente que só se reducise o 50% para as persoas que cobran a renda de inserción social de Galiza, polo que tamén propuxemos aumentar os colectivos máis vulnerables, como poden ser a bonificación para as persoas que cobran as pensións non contributivas, as unidades familiares que teñan uns ingresos iguais ou inferiores a 2,5 veces o IMPREM, e que, ademais, o Suma Ribeira fixo unha achega tamén importante para as familias que sexan familias numerosas, non? Neste afán constructivo, como sempre fixemos dentro do BNG, a pesar de que non é o noso sistema e a pesar de que non estamos a favor
destas tarifas, porque consideramos que é un sobrecuste enorme que teñen que asumir os veciños e veciñas de Ribeira, quixemos achegar estas propostas, e se hoxe se van a aprobar un gasto de 5,97 euros por mes e por usuario e usuaria, é grazas a estas alegacións feitas polo Bloque Nacionalista Galego. Agradezolle tamén ao señor Ruiz o talante de recoñecer que estas alegacións do Bloque son importantes e que son pois case que non se poden case votar en contra porque sería de toda irracionalidade de cara aos veciños e veciñas. Agradezolle que teña ese detalle de polo menos recoñecer que o Bloque fixo unhas alegacións que van a ir no sentido de beneficiar aos veciños e veciñas de Ribeira. Mais nada, moitas grazas. Gracias, señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Temos sobre a mesa a modificación da ordenanza fiscal da taxa de prestación de servicio de saneamiento. Sobre estas tarifas, comentar que emitimos unha reclamación para rebaixar a tarifa do servicio de depuración e saneamento. E insistimos, todos teñen constancia dela, e insistimos en que hai usuarios que disfrutan do servicio de abastecemento e saneamento que non están pagando o servicio como abonados, polo que se solicita un estudio detallado do listado de abonados. Non participamos da cláusula de subrogación do personal adscrito á infraestrutura, considerando suficientes 8 persoas para as 2 redes de depuración, Aguiño e Corrubedo. Estes postos de traballo, ao noso entender, deberían saír e adxudicarse por concurso público. Tamén suxerimos, e non o vemos recolleita na proposta da alcaldía, un estudio de cara á anualidade 2021 da modificación da ordenanza de saneamento e depuración, coa inclusión de 3 categorías: un doméstico de 30 metros cúbicos, comercial de 90 metros cúbicos e industrial de 90 metros cúbicos, gravando esta última categoría nun canon o duplo do canon comercial, un pouco de acordo coa proposta de Augas de Galicia. Celebramos a rebaixa ofertada de 5,97 euros mes polo servizo de depuración, un servicio do cal carecía a cidadanía de Ribeira e que cumpre celebrar en pos do cuidado e respeto polo medio ambiente. Este prezo é moito máis acorde coa estimación feita nun principio das negociacións sobre as tarifas a aplicar. Consideramos que tras as medidas de corrección a realizar, o caudal de agua a transportar ten que ser inferior. Tamén os costes de electricidade serán menores, así como a aplicación da nova ordenanza a redactar, polo que o coste da explotación redundará nunha minoración da tarifa en vindeiras anualidades e mitigar o gasto de mantemento. Señor alcalde, se non se aprobaron en Nadal esta modificación de tasas foi porque o equipo de goberno propoñía a cantidade anual en doméstico de 96 euros. Hoxe nos pon sobre a mesa unha tarifa de 69,40. Comenta usted que son 281.000 euros que o Concello asume o coste por este mal acordo. Efectivamente, consideramos que debe de pagar quen disfruta do servicio. Gracias. Señor Vila, solo 2 cuestións. Vamos a ver. Cando vostede di estaba todavía en exposición pública, era a aprobación inicial e estaba sujeto a poder facerse enmendas, non? Efectivamente, hai unha cuestión na que eu estou de acordo, que se faga ese estudio de costes, o cual non significa que se aplique. Aplicar vai non aplicar o pleno, pero polo menos temos unha referencia máis de outro sistema que pode telo, non? É simplemente decir o personal. Vamos a ver, un pode ter unha depuradora a tempo parcial ou unha depuradora a tempo completo. Eu creo que se non tuvo ningún problema é porque o personal é suficiente, se fan as guardias suficientes e se fai o control suficiente. Reducir o personal, eu creo que en este momento pois sería así un risco para os veciños o feito de que non este en un momento determinado ninguén dependendo da infraestructura, non? Que ocorre? Si que hai unha cuestión que aos 5 anos ou agora temos que falar, que é o personal que tiña adscrito Viacua ao que é o tema dos coletores, non? Pero en canto ao personal
subrogado, pois, claro, é o que ten os convenios e o que teñen as cuestións. Por certo, é un personal para mí moi cualificado, dos que creo que hasta a maioría, por non dicir casi todos, non son de aquí, o sea, algúns virían a través de Copasa, outros a través de Aqualia, o que pasa que despois o que é a subrogación é un dereito que tamén teña, non? Por eso, bueno, eu creo que os grupos no seu momento pois coincidiron en que o personal é o que garantiza un servicio 24 horas impecable. Señora Pousa, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, retomando un pouco a cuestión que tratábamos no punto anterior, que decía o señor Ruiz, as empresas non estaban preocupadas, foi vostede e a señora San Pedro as que fixeron referencia que en esa reunión que tuveron cos técnicos había presencia desa empresa importante da lonja que estaba batendo récord de facturacións pola súa preocupación no caso de que se dera o suposto que levase a Xunta de Galicia a xestión da depuradora. Vale. Señora San Pedro, en canto ao tema de dar leccións, mire vostede, no ano 16 a obra da depuradora non estaba funcionando e non estaba ocasionando as molestias que ocasionou ca súa posta en funcionamento, co cual dificilmente se podían levar ao Parlamento de Galicia en aquel momento problemas de cheiros porque realmente non estaba funcionando esa depuradora, sino que se estaba executando. E claro que estou de acordo en que había que construir esa depuradora, que por outra parte é, digamos que, algo que estaba moi merecido e super merecido polos veciños de Ribeira. Vou a decir por qué, porque os veciños de Ribeira pagan religiosamente o canon de Aguas de Galicia, que é para gestionar todo ese ciclo de agua, e ben tiñan desembolsado dos seus petos e aportado á Xunta de Galicia fondos máis que suficientes para ejecutar obras, e ben non tiñan merecido que tuéramos esa depuración e ese cuidado do medio ambiente como era debido. No referente ao tema da ordenanza e no referente ao tema do gasto que vai ocasionar todo o tema da depuradora, nós lle comentamos xa, señor Ruiz, cando trouxo vostede a ordenanza inicial, que non estábamos de acordo cos números que se partían, non estábamos de acordo con eses datos que nos pasaban de número de usuarios que considerábamos que non se adaptaban ás cifras reais e que, polo tanto, non estábamos conformes co que nos estaban plantexando naquel momento. E certo é que entrando a analizar e a facer a comparativa con respecto aos precios de depuración que teñen outros concellos, estaba completamente fora de lugar. Dito isto, vostede en este pleno propón unha rebaixa da tarifa, unha rebaixa que é 5,97, bueno, falemos para falar de cifras redondas en 6 euros mes. 6 euros mes vai supoñer un incremento ao veciño nese recibo da auga de 18 euros ao trimestre. Pois ben, eu direille que con respecto a eses outros concellos que lle facía referencia no pleno no que se debatía este tema, eses veciños, os nosos veciños de Ribeira van a seguir pagando 33 euros máis ao ano que os de Vilagarcía e van a seguir pagando pois tamén 33,60 euros máis ao ano que os de Coruña. E vostede pide responsabilidade polo incremento do gasto da depuradora. Mire, nós temos que ter responsabilidade porque un servicio que entra en funcionamento, evidentemente, hai que establecer unha tasa para cubrir custes de servicio. Pero o que hai que facer, dende logo, é avaliar todos os custes do ciclo da agua, todo o abastecemento de agua, toda a rede de saneamento, porque, si ben é certo que os números que nos pasaron, por un lado, de todo o que se estaba recaudando a través deses padróns, no que nós seguimos dicindo que todavía falta xente aí por dar de alta, eses números, a auga daba beneficio. O saneamento daba un pouquiño de déficit, pero o tema é que sumando as dúas cuantías, aínda a diferencia era a favor do que nós estábamos asumindo os costes con respecto ao que nos estaban facturando por todo o tema da xestión da auga. Por tanto, nós lle pedíamos que collese os custes totais de todo ese ciclo, de todo ese circuito e que a partir de aí se fixeran números para poñer unha tasa
digamos, real do coste, e procurar achegarse o máis posible ao coste real e non cobrarlle demais a eses veciños. A realidade é que vostedes optaron por outras vías. E facía referencia o señor Barral a que si nos preocupan as familias de Ribeira de por que non presentamos alegacións. Pois mire vostede, é que a nosa maior alegación que podíamos facer era votar en contra de esa ordenanza no pleno en que nos la puxeron diante, porque considerábamos que dos datos que se estaba partindo e da tasa que se estaba establecendo estaba completamente fora de lugar, e por eso xa non consideramos plantexar alegacións, porque si ben ustedes se poden pois vanagloriar ou congratular de que se teñan aceptado esas rebaixas para estas familias que estén en situacións de dificultades económicas, o certo é que, aínda así, estas familias con esta tarifa van a salir perjudicadas con respecto a familias de outros concellos das nosas mismas características. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Sampedro. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Ferrón, eu de verdade que o día que vostede non comece unha intervención dicindo que non ten suficiente información, documentación, que non chegou a tempo, que chegou tarde, de verdade que quedarei gratamente sorprendida. Porque ademais este é un pleno extraordinario urxente, se lle adiantou certa información, e isto conleva pois que as propostas se fan en tempo récord. Eu de verdade que teño que agradecer aos técnicos deste concello a eficiencia, a implicación e o traballo de verdade que están mostrando con este tema, unha sensibilidade de verdade que é digna de comentalo aquí. Eu tamén lle recordo que ese o que di vostede dos consensos, e aquí se truxeron unhas propostas para cambiar os plenos, aquel pleno tamén con motivo do Día da Muller, o pleno do mes de febreiro, e se chegou a un consenso. Nós sempre estamos abertos a esas suxerencias, nunca poñemos impedimento a nada, señor Ferrón, de verdade. Señora Pouso, a variación de prezos tamén dunhas depuradoras con outras, vostede supón que todas funcionan igual, pero non é así, os sistemas son bastante diferentes entre unhas e outras. Bueno, eu dito isto, quero tamén agradecer a todos os grupos da corporación que tiveron a ben, incluso a algún partido que sin ter representación nesta corporación se interesaron e se preocuparon en presentar esas alegacións, unhas alegacións en aras de aportar pois suxerencias, melloras nesta ordenanza que se presentou fai un mes e que hoxe traemos de novo aquí. De verdade que moitas gracias, porque se nota que a xente está implicada e que lle interesa e se preocupa por este tema, gracias aos grupos que decidiron aportar pois novas ideas. E dende este equipo de goberno pois se traballou con todas esas ideas, con todas esas alternativas que truxeron aquí outros grupos de goberno que o tiveron a ben, de maneira, verdade, imparable. Vistas todas as alegacións, pois compre destacar que a maioría delas, como xa comentou tamén antes o señor alcalde, foron aceptadas para mellorar e poder rebaixar esta tasa. A proposta que se trae hoxe pois supón un gran esforzo económico municipal en beneficio de reducir pois esos costes que esta tasa de depuración vai a supoñer para os cidadáns do concello de Ribeira. Xa que logo de ese arduo traballo que teño dito entre o equipo de goberno e os técnicos, pois nos últimos días logramos encaixar esas cifras. Son unhas cifras que se presentan de 5,97 euros ao mes, o que ven sendo pois ao redor dun 70 euros ao ano para uso doméstico e para uso tamén industrial. Bueno, sí. E despois, bueno, bonificouse o 50%, como xa se comentou, que foi a Risga, o que foron esas familias numerosas que non superen o doble o salario, 2 salarios mínimos, as pensións non contributivas, é dicir, acollémonos a todas esas aportacións que fixeron dende outros grupos. E todo isto, como ben dicía, en beneficio dos veciños do noso concello, para aminorarlles pois esa carga impositiva. Pero, de verdade que a irresponsabilidade de algúns que non quixeron sacar adiante esta cesión o pasado decembro provocarán que este ano, aínda así, o concello teña un déficit de casi 300.000 euros, dado que teremos pois 10 meses de gasto
e solo 7 de ingresos, polo que 10, porque decembro vai ao ano que ven, non? E bueno, é moi probable pois que este ano non se poidan adicar todos os fondos, como dicía o alcalde, fondos propios á inversión. E ademais, pois, xa estamos todas as áreas do Concello. Teremos que facer un gran esforzo e apretarnos o cinturón. Pero este equipo de goberno considera que con diálogo, con entendemento, todas as cousas, pois, se pode chegar a un acordo regular, como decía o señor alcalde. Esa é a proposta que traemos hoxe. Esperamos que todos os grupos a quen tivemos a ben pois aceptar esas emendas estén tamén conformes e o resto pois que se poñan un pouquiño as pilas. Ten vostede razón, son 10 meses porque diciembre pagámoslo en xaneiro do ano seguinte. O que sí que son 5 meses son os ingresos. Entón, se lle parece, pasamos a votar. Señor alcalde, sí. O mellor conviña tamén dicir que cando ela se refire a industrial, se refire a xente non pense que son as industrias do Xarás. É comercial, hostelería... Hostelería, comercios, pequeno comercio... Simplemente unha cousa a hora de... Porque o señor Vilas fixo un par de sugerencias. Unha é que se faga, digamos, por parte dos servicios técnicos ou ben contratando unha inspección para ver todos aqueles casos de que poda haber de que non estén de alta. Eu creo que son pouco significativos, pero efectivamente todo o que sea coller a un defraudador é bo para este Concello, e despois que se facerá ese estudio de costes e alternativas para que os grupos teñan as encima da mesa, non? Simplemente comentar, hoxe me parece que me pasaron a firma o canon da agua trimestral, e, se non me equivoco, rondaba os 150.000 euros, co cual, se o multiplicamos por 4, solo a súa parte, a Xunta de Galicia, cobraría 600.000 euros. O digo porque é importante este dato que ven un pouco a dar o que se dixo ao principio. Bueno, como dixo a portavoz, vou non someter a votación. Eu lle pido a máxima responsabilidade porque de non ter unha ordenanza, inda que mala, o que vamos a provocar é que o paguen os ribeirenses de outro xeito. O peor de todo é que o vai a pagar incluso quen non recibe ese servicio. E, polo tanto, xa este ano só vamos a cobrar 5 meses, se non aprobamos a tasa, vámoslo a pagar todos, pero hai 14.000 usuarios e en Ribeira somos casi 27.000. O sea que, en fin, yo sacaremos a esa outra xente. Entonces, dito eso, pasamos a favor desa ordenanza na que, repito, se incorporaron todas as enmendas do bloque, unha do señor Vilas e outra do señor Ferrón. Entonces, se lle parece, pasamos a votar. Votos a favor das mesmas? 9. Votos en contra? 7. Abstencións? 5. Queda aprobado por 9 a favor, 7 en contra, 5 abstencións. Gracias a todos, de verdad, que hoxe, a pesar de todas as discusións que pudera haber, estou orgulloso do pleno deste Concello e das decisións que ten tomados en favor dos seus veciños. Gracias.